queremos ser unha ferramenta de consulta. É dicir, nosotros podemos dar un asesoramento moi de primeiro orden, pero somos enxeñeiros e sabemos que o bon hai que estudiar. Falábamos na comida que para facer plantacións, digamos, de micorrizados había que estudialos, ou había que estudiar o suelo. Só se pode estudiar o suelo indo ali, pero sabendo o potencial que nos pode generar eso, podemos decidirnos a facelo. Esta é unha caso concreta, que nos dirigimos a todos os propietarios forestales de Galicia que queren saber o que poden facer ca súa parcela, ou polo menos as alternativas que teñen. Teño que dicir que chegamos aquí pensando que tiñamos moitas alternativas. He visto todo o que vin esta mañá, faltanos moito, pero hai moitas cousiñas que se poden ver desde un móvil. Agricultores técnicos que a día de hoxe teñen que pasar certo, digamos, tempo buscando toda esta información que a día de hoxe nós estamos xa, digamos, digerindo, porque o que me parece un pouco daquela maneira é que se estás nun municipio no que non ten plan xeral aprobado, tens que ler 16 normativas para saber o que podes facer na túa parcela, porque estás afectado por lei de carreteras, porque estás afectado por lei de augas, porque estás afectado por lei de infraestructuras eléctricas, porque tens mil historias que xa nos costa a nosotros imaginaremos o resto. E nosotros non é que seamos super especiales, pois son topógrafo, nada máis. Pois eso, que vos dicía, generamos, dous cadernos. O que máis estamos, digamos, agora enseñando é a libreta de pastoreo, porque é algo que na nosa zona, a agricultura, digamos, de gandería en leite de pastoreo, pois está, digamos, moi a hora do día, é o que máis nos pediron. Tamén unha libreta de campo, pois para explotacións, ao fin e ao cabo, poden ser ecolóxicas ou de outro tipo que teñen que facer un registro de actividades, pois hoxe nesta parcela fixen a aplicación deste fitosanitario, destas cantidades, etc. Ao final de mes ou cando hai unha revisión necesitan sacar un listado de todo o que fixeron. E a día de hoxe estás facendo en papel. Eu non estou en contra de que se faga en papel, pero me parece que podemos ir a un método de traballo máis ágil que nos quite traballo ao final. E sobre todo o monitoreo, aumentando o que é a nosa capacidade de decisión de saber se está algo mal antes de que o vexamos e non podamos actuar. A imaxe da esquerda é un control, digamos, de nivel de estrés hídrico. É dicir, estamos en Galicia e non é habitual facer regadíos, non era habitual. Cada día vemos máis pivotes montados. Pois se está empezando a cambiar a temática, teremos que ter alguna ferramenta que nos permita saber como vai. E a dereita é un mapa de vigor de planta. A zona verde ten un vigor alto e a zona roja ten un vigor baixo. Por que ten un vigor baixo? Pois teño que sabelo. Podo ir á parcela e sondearse esa zona a ver se podo actuar aí. E despois o que é o noso asesor forestal. Aquí describimos un pouco como traballa. Localizas a parcela no mapa ou a través da súa referencia catastral, clicas nela e aparece a información que xa conoces, referencia catastral, polígono parcela, a información pública do catastro. E despois aparece o que serían as producións forestales tendo en conta o núcleo no que estás, porque hai uns sitios onde podes plantar certo tipo de especie, hai outros nos que non podes facer ningún tipo de plantación e hai outros nos que tes, digamos, sujeto, non é o mesmo suelo forestal produtor que protector. Pois na miña zona, aínda con un plan general aprobado desde o ano 2008, a xente non o sabe ou non o quere saber, pero ao Concello van preguntar moitas veces. Esta é a forma de que, polo menos así, podes telo. Unha vez que o tes, posta en contacto con nosotros. Pa que? Estou interesado en ver que posibilidades hai aquí. Forestales, mixtas, que posibilidades hai? Pois tes isto ao fin e ao cabo. Se é unha zona na que xa temos, digamos, a información en formato digital, vectorizada e demais, podemos darcho relativamente rápido con un informe automático. E senón, facemos un informe simplificado no que digas, vamos a ver, tú podes facer estas cousas aquí. Incluso tes estas alternativas. Que é o que queres facer? Necesitas que xo gestionemos? Porque, xa vos dixen, moitos dos propietarios non están vivindo nas aldeas onde están esas parcelas, senón que están vivindo fora. E esa é unha barreira para que non fagan nada. A ver se podemos eliminar esa barreira a través dunha gestión. Ou poñémoste en contacto a través do marketplace con todas as empresas que che poden facer isto, ou que che poden estudiar, con bufetes de ingeniería e demais. Esa é un pouco a idea de generar con esta aplicación un pouco seguridade. Por que? Porque dos 313 concellos só temos 98 con plan general. E do resto, que?
Que facemos aí? Aí hai un problema bastante curioso, porque en teoría podes facer todo, en teoría non podes facer nada. Eso había que poñelo, digamos, sacalo á luz, dicir, ver que se pode facer en cada caso e, sobre todo, mostrarlo dunha forma rápida e sencilla. A nosa idea é que con Smartbook podamos generar un ecosistema, digamos, máis verde, máis transparente entre o que se pode facer, os propietarios, as empresas, e así demostrar a realidade que hai, que o rural ten moita vida. Esa é a nosa idea. Moitas gracias. Bueno, como vos dicía mañá, cando vos presentaba o proxecto Reverdecendo, este é un dos obxectivos que ten Reverdecendo, fomentar o emprendemento no sector primario. Entonces, bueno, Ude é un claro exemplo do que debería ser. Bueno, a continuación, pídolle ao seguinte relator, Manuel Vilariño, que se achega ata aquí. Mientras tanto, pois, vou presentando. Manuel Vilariño, Manuel López Pérez, empresario do sector agrícola gandeiro e de servicios, é membro fundador da Red Nacional do Castaño e do Grupo Europeo da Castaña, asesor da Asociación de Produtores e Exportadores de Produtos Agrosilvestres de Galicia e é secretario do Consello Regulador da ISP da Castaña de Galicia. Entón, Manuel, todo por ti. Boa tarde. Bueno, en primeiro lugar, como todo o mundo, agradecer a invitación ao GDR porque creo que é unha zona que tiñamos, por lo menos desde o punto de vista de Castaña de Galicia, un pouco marxinada, porque pelexamos moito ao principio para que entrara, pero quedou fora do territorio protegido. Entón, esta zona de Condado Paradanta, pois creo que ten o seu interese e a súa historia a nivel de produción tamén de castaña. É algo que creo que aquí en Galicia debemos valorar moito, porque toda a recuperación de producións tradicionales pois é importante. Entonces, a través de Paco, de Begoña e da xente aquí do Condado de Paradanta, tuve o prazer de estar visitando algúns concellos e conhecendo, e eu creo que hai posibilidades. Entón, simplemente vou facer unha pequena aportación do que é unha marca de calidade, que creo que xa todo mundo sabe que é unha marca de calidade, porque aquí teñen unha delas, que é Rías Baixas, e como foi ampliada para algunhas zonas a marca de calidade de denominación de orixe en Rías Baixas, tamén pode ser ampliada en algún momento a ISP Castaña de Galicia. Bueno, pues a castaña, creo que todo o mundo podemos decir que somos os grandes coñecedores da castaña, porque todo o mundo ten no medio rural un castiñeiro na casa ou tuvo en algún momento. E eu digo que algunhas veces, por ser tan obvio, é a gran descoñecida. Pásame que aparecemos no medio rural, aparecemos na casa dun labrego e dicen: non me explicas o que vou facer cos castiñeiros porque o sou que facer sempre. Pero, bueno, como vemos, os tempos cambian, agora estamos vendo aplicacións e tamén cambian para plantacións, variedades, plagas, enfermedades. Isto todo creo que o vamos tendo en conta xa, tendo moi presente. E, bueno, creo que o título que hai aquí, que reivindica un pouquiño facer algo despois da desfeita dunha desgracia como é o lume, pois tamén podese facer algo que é prevención. E esa prevención, coido eu que todos estamos de acordo en que pode ser a través de plantacións regulares de castiñeiro en marco amplio. De todos xeitos, hai moitas máis cousas que podemos facer. Esa é unha delas, unha oportunidade máis. Unha oportunidade máis para que, eu creo que xente xoven e maior, por lo menos decida sobre o seu futuro en algo axeitado. Falaban antes de suelo protector, suelo produtor. Eu creo que todo suelo protector debe ser suelo produtor, porque senón non ten futuro. Pois aquí ten que haber unha reivindicación de algo que é socialmente bo, medioambientalmente maravilloso, como é o castiñeiro, que é un gran defensor da natureza, un sumidorio de CO2, é un filtro de auga, é unha aportación de nutrientes para o chan onde está el, porque temos aí, está un representante dunha zona onde temos teóricamente o castiñeiro máis antigo de Galicia, con aproximadamente 1000 anos de antigüedade, de variedade amarelante, como se chama a cooperativa, e sigue dando castañas. E ademais,
Poderíamos falar que é unha reserva, é un ecosistema para moita biodiversidade animal, vegetal, hai insectos, hai algo que estamos agora tamén vendo que é a velutina, que está acabando cas abellas. O castiñeiro é un dos soportes máis grandes para os melíferos, para as abellas, porque además de dar un dos meles máis valorados, é un dos que aporta máis nutrientes e máis minerales para a defensa da abella. Non vou a falar máis de rentables, porque creo que as temos presentes, pero é importante que as sepamos. Bueno, pois, dentro do que é a castaña de Galicia como marca de calidade, decir que é unha reivindicación que se fixo por parte de todos os galegos e galegas e que conseguímola, pois, gracias ao esforzo de todos. E para iso, eu pararíame a definir a importancia que ten unha marca de calidade. Porque unha marca, para vender un produto, pois a creamos, como está algún aquí dos presentes, creou alguna marca, con grande presencia a nivel nacional en viños, pero é unha marca para vender. Sin embargo, está dentro de outra marca de calidade, que é unha marca para protexer, que é Rías Baixas. O XP Castaña Galicia é unha marca para protexer. Entón, se eu tuvera que definir probablemente o que é unha marca de calidade, eu diría que é un recoñecemento a unha tradición, a unha historia, a un saber facer dos nosos antergos sobre un produto que hoxe en día lle están dando máis valor nos mercados que outro produto diferenciado de outras zonas de Europa, España ou Galicia. Se a Rías Baixas terá un albariño, terá unhas características propias, e se a castaña de Galicia vamos vender a Barcelona é porque lle dan máis aprecio que a castaña de outro sitio, non vamos dicir onde. Porque para falar ben de un produto non fai falta falar de outro mal. E entonces a castaña de Galicia é das máis valoradas que é a nivel mundial. Por qué? Pois por unha cousa moi sencilla. Porque aquí vemos un pouquiño onde é o reducto da castaña na Península Ibérica. Vemos que aí está, na parte norte, está Asturias, que é o que ten unha superficie de castiñeiro, pero é superficie forestal, castiñeiro para madeira. Despois temos Galicia, temos un pouquiño tamén na zona do Bierzo. Despois na parte de Portugal, pois temos a zona de Trás-os-Montes, a Serra da Pradela, despois a zona de Bragança. Temos un pouquiño máis abaixo en España a zona da Alberca e Peña de Francia. Despois temos en Guadalupe, fundamentalmente, algo un pouquiño en Valle de Jerte. E despois en Andalucía, na zona de Ronda e Ojeno. Hai alguna máis en Navarra, un pouquiño en Monsen, en Cataluña, pero fundamentalmente, para facernos unha idea, a castaña está toda nun reducto que é o oeste da Península Ibérica, que é o oeste de Europa. Aí está, xunto con Italia, o reduto fundamental de castaña sativa. Me explico. Castañas hai moitas variedades en Galicia, pero hai moitas subespecies, como son a molísima, que é de China, a crenata, que é de Japón, a sativa, que é de aquí, a dentata de Norteamérica, pero para calidade organoléptica, que non é mellor nin peor, senón que chamamos de mellor aquela que está adaptada ao gusto de máis número de consumidores. Ese é a que é a mellor, e, sin embargo, hai outro que lle gusta outro produto distinto. Pois a castaña galega é a máis demandada a nivel mundial. De feito, estáse vendendo aproximadamente en 60 países hoxe en día, e exportando pois gran parte dela, como veremos despois. Entón, é un produto moi valorado. E repito, aparte de ser algo para protexer, aparte de ser algo medioambientalmente bo, ten que ter unha valoración económica para encher un bolsillo e facer a vida do medio rural digna. Iso é o que ten que ter de fundamental. Porque senón vainos a parecer o que vivín na miña generación cando empezaba, que para mí foi o erro maior que houve, e temos a culpa todos, a administración, a formación e todo o mundo, que é desprestigiar o medio rural. Pois dicir, filliño, vaite daqui, que aquí se vive mal, que aquí é unha pobreza, que aquí é unha... Vamos a falar claro, que aquí é merda. Bueno, pois eso non. Pensemos que se dignificamos o rural e estamos orgullosos deles, moita xente da que está hoxe aquí pode vivir moi ben do medio rural dunha forma medioambientalmente satisfactoria, orgulloso do que fai e cunha economía que probablemente non necesite tantos gastos como outra do medio urbano. Vou facer solamente unha reflexión. A fame non está no medio rural. Sin embargo, en Madrid, e ao mellor hoxe en Santiago, que eu veño dali, sí que hai xente que xa está pasando. Entón, fagamos esta reflexión e pensemos que Galicia, como decía antes, é unha zona xeográficamente, climáticamente privilegiada.
podemos producir moitísimas cousas. Bueno, pois falando do que é a castaña, aquí vemos que temos a Galicia con unha superficie que non é a ideal. Dirixo-me a ti porque generalmente temos datos, pero eses datos cales son? Son os mellores que temos, son bons, son os mellores, pero non son bons, non son actualizados, pero son os datos de inventario forestal. Non hai outros mellores e aí aparecen 69.000 hectáreas de castiñeiro de froito, que é un pouquinho mezclado co que é o alixo en castellano. Eu puxenvolo en castellano porque por se había alguén que ao mellor non sea galego dos que está aquí, para que vexa aí un pouquinho as letras en castelán e eu falar en galego. Estamos falando de que hoxe temos máis de 70.000 hectáreas de castiñeiro de froito en Galicia. Algunas abandonadas, porque desas aproximadamente, pois eu creo que 38.000 hectáreas serán as que hoxe en día están en produción. Ese abandono ven por abandono medio rural, moitas veces non por falta de rendibilidade, senón por envellecemento. O avellentamento eu creo que é unha das cousas fundamentales que temos aquí. Debemos diferenciar para min dúas cousas fundamentales. Unha cousa é xubilarse e a outra cousa é ser pensionista. Eu creo que pensionistas deberíamos ter o dereito de ser todos e cobrar cando nos toca. Pero eso non quere dicir que unha persona de 65 anos ou 70 anos non este capacitada para facer unha función de oficina, de dirección, de coordinación, do que sea. Non temos por que jubilar os pensionistas. E moito menos cando teñen unha das pensións máis baixas que pode existir, que non chega nin siquiera ao salario mínimo interprofesional, que son 600 e moi poucos euros ao réxime especial agrario, o cual temos que dar outras opcións para que complementen esa renta que se ganou durante a súa vida. Bueno, pois, dentro desto, vemos que temos aproximadamente o 58% do que é a superficie total de España en castiñeiro de froito. A continuación, despois ven Castilla e León, despois ven Andalucía e despois Extremadura. Pero somos, vamos a presumir un pouco, xa que falaba de reivindicar o medio rural, a maior potencia en produción de castañas. Aparte deso, temos esta realidade. Esta realidade é que vamos por Caurel, vamos por Ancares, que son dous lugares preciosos para facer visitas, pero algunas veces máis dificultades temos para vivir, e está abandonado. Pois isto o que temos que facer é pouco a pouco non perderlo. Non se trata de cambiar todo. Podemos ter arándanos, podemos ter produción de aromáticas e medicinales, podemos introducir novos cultivos, pero eu son moito máis partidario de que aquela investigación que xa se fixo por o método de ensaio-erro, que a parte dos investigadores a fixeron os nosos abuelos, bisabuelos, tatarabuelos e todos os anteros, a vayamos recollendo. E aí en Galicia temos que facer isto. Para min, recuperar os outros, limpialos, non sei se se ven ca luz, pero bueno, creo que as fotografías poden ser ilustrativas, máis que a palabra. Ver que os outros poden estar limpios. Nunca vai dar unha produción igual que unha plantación regular nova, pero por qué? Pois por moi sencillo, porque estas plantacións foron feitas con outro sistema e con outros cometidos. Foron feitas para un autoconsumo, para plantar unhas variedades de máis cedo, outras intermedias e outras máis tardías para comer castaña durante moito tempo, para ter madeira e facer a madeira que fora a máis directa posible para facer despois as portas, as vigas, o material de construcción das casas, para facer os muebles, para facer as cubas do viño. Todo isto é o que temos que pensar que é un ecosistema súbito. Eu sempre que propoño plantar castiñeiro, digo que hai que plantar castiñeiro. Se é posible facer unha micorrización, da que non sea inicio aos 15 anos, entre 15 e 30 anos, unha micorrización ao mellor con boletos, para que dé boletos, oriulis, e ao mellor que teña cantarelos, poñerlle unhas colmenas para ter mel, propolis, xalea real, e ademais que sirvan de polinización. Todas esas cousas podemos ter. E despois, se apañamos as castañas e queda un destrío, pois podemos meter 4 vellas a que apañen outra vez as ervas que quedaron e a castaña que quedou de destrío. E encima rebaixamos a incidencia das plagas esas que bichen a castaña, que son fundamentalmente aquí as cidias, hai 3 cidias, que son 3 bolboretiñas, 3 polillas, máis o curculia arefas, que é un coleóptero que tamén o oposita aí, e despois crías unha larva dentro da castaña, vai medrando hasta que, cando madura, dice, voume daqui que me van a comer. Entón, tiras outra vez ao chan.
Pois esas cousas, simplemente, o que temos que facer é unha reflexión de actitud. Unha actitud positiva por reivindicar e facer cousas no medio rural. Estaredes de acordo comigo en que se alguén quere ter silvas nunha finca, pois que teña as silvas. Pero, por favor, que lle recolla as moras. Porque, por lo menos, aproveitar algo. Que cada un que teña o que queira, pero que lle recolla. Porque é unha pena ver sitios abandonados cando falamos ao mellor dun terceiro mundo, que había que discutir cal é, que pasa fame. Entón, esa é unha pena, como digo eu, se hai algún pecado, para mí sería ese. Ter cousas que non estén aproveitadas. Bueno, pois, temos outras que isto é da zona do Invernadoiro, probablemente David conoce perfectamente, isto é un virariño de Conso, nas estribacións do Monte Invernadoiro que costa moitísimo traballar, pero que acolchan os castiñeiros para protexer o micerio de boletos e dulis, e que non lle mate o sol. Aquí é unha pradería na zona da Ulloa, donde abandonaron a ganadería porque a xente xubilouse e non quere muxir máis vacas, e entón planta castiñeiros a marco de 10 por 10, e vense aí un ano con protector e tutor, e despois vaise facendo a sega por medio. Isto, eu creo que debemos poñer 4 ideas, nada máis. Esta é terra de castiñeiros, non vamos inventar nada. O único que estamos facendo aquí é recopilando as ideas mellores e tratando de trasladalas. Entonces, unhas plantacións con criterio IXP. O criterio IXP non é ni máis ni menos que facer unha valoración do investigador, facer unha valoración do que son os medios da administración, a USC tamén a través do Consello Superior de Investigacións Científicas, dos produtores, dos comercializadores, da industria, e a facer un conxunto aí que nos poda axudar a valorar aquilo que pode ser máis rentable e que se pode facer mellor. E aí, se hai algún viverista ou alguna viverista aquí, a mí me preocupa moitísimo que esa planta que en Señorío de Rubiós se pon, teña un patrón bo para poñer un bon albariño, e así tamén para o castiñeiro, porque a non se lle ocurre, por exemplo, comprar unha cepa e decir, dá unha cepa, verdad? Dirá, oye, pois quero unha mencía insertada en Richard 110, ou en SO4. Pois o castiñeiro tamén, quero un HS, quero un 2741 insertado con amarelante, con xubía, con calquer variedade. Pero temos que ser profesionales, o que hai que empezar é por exigir aos viveiristas que nos den planta boa, que é a que pagan. Porque senón, despois vou ter un castiñeiro que non sirve, pero vou me dar conta deso dentro de 10 ou 15 anos. Entón, estas cousas son moi importantes, plantas con garantía. De feito, estamos agora, para o que lle interese, solicitamos desde Galicia os primeiros registros, porque isto, como falaba antes da administración, é moi delicado. Temos unha administración europea, onde eu algúns veces teño que ir a Bruselas ou a Estrasburgo, temos outra administración nacional, onde temos que ir a Madrid. Madrid ten competencias en registro de variedades comerciales, Galicia non ten. Entón, aquí, algunas das que vades ver aí, xa están registradas no registro de variedades comerciales. Iso quere dicir que se van a poder comercializar no futuro. Pero, lóxicamente, hai máis variedades, e teñen que ser de boa calidade. Despois que haxa unha comercialización idónea, a comercialización idónea é que eu podo ter 10.000 kilos de castañas e vendelas a 80 céntimos o kilo, e podo ter 10.000 kilos de castañas e vendelas a 2 euros o kilo. A diferencia é tremenda, verdad? Vamos poñer un exemplo moi sencillo. Si comemos patacas na casa, que todos as conocemos máis probablemente, e metemos no mesmo saco a Rambanger, Baraca de Sireja, Erla, Red Pontia, e vamos con eso a vendelo, que nos dirán, pero tú que me traes aquí. Iso nos pasa nos outros antigos, que estaban feitos para autoconsumo, e hai ao mellor nun souto 10 variedades, e no mesmo castiñeiro 2. Entón, cando chegamos para facer unha festa de mal gosto, iso é algo lúdico, algo que, bueno, unha sala máis curda, outra máis queimada, pintámonos con ela, bebemos viño, comemos chourizo, unha festa. Pero cando falamos de industria, necesitamos calidade organoléptica, necesitamos calidade industrial, que pele ben, que tabique pouco, tabicar pouco quer decir que non rompa por medio, porque senón non é castaña, é anaque de castaña, non nos la van pagar igual. E que vai seleccionada por calibres. O calibre, se eu digo calibre 60-80, quere dicir que hai 60, entre 60 e 80 castañas por kilo. Ese é o calibre. Fai falta máis gordo para unhas cousas, máis pequeno para outras, se vai para congelado, se vai para fariña, se vai para marrón glacé. Todo iso influye moitísimo no que é o precio. O traballo ven sendo moi parecido. Por tanto, temos que prever todo isto e intentar vender a 2 euros e non a 80 céntimos.
Despois temos unha interconexión. A investigación, este rapaz que estaba falando antes está facendo unha aplicación para que sirva para a práctica. Pero cantas veces, algunas veces, e se está aquí algún investigador que me perdone, pero teño que decirlo, cantas veces se investigaba o que me gustaba a min? Non. Hai que investigar o que pide, o que demanda a sociedade para que despois a investigación poda ter transferencia. Se non hai transferencia non hai innovación. E se non hai innovación, a investigación queda nun blog que lle chamamos archivador e queda nun papel. Por tanto, temos que ser máis exixentes de mandar aos investigadores que investiguen en función das nosas necesidades. Se non, non nos vale para nada na práctica. Entonces, aí temos unha cousa e por eso solicitamos e temos comprometida unha mesa da castaña onde participará a administración, produtores, comercializadores, viveiros. Para que? Para que todos den a cara diante dunha mesa e eu recolla as cousas, a administración recolla as cousas e as traslademos. Porque eu son o secretario da IXP, que é a figura obligatoria. Que é un secretario? É o vigilante de que se cumpla a normativa. E así este señor, que é un pillabán, pois, lóxicamente, cumpla a normativa, teño que denunciarlo. Porque ha dicho, Paquiño, mira, que fai isto ben. E se non a próxima, teño que denunciarlo. Iso é a marca de protección. Iso é o ben. Bueno, pois, aquí, o nacemento da indicación xeográfica protegida, os primeiros orixes foron no ano 84, pero conseguímola a partir dunha asociación que é aquela Asociación de Produtores e Exportadores, porque o que lle pedín é quero vos xuntos. Me dá igual que vos levedes ben ou mal, quero vos xuntos. Os comercializadores, a industria, os produtores, se non estades xuntos non podemos conseguir nada. Porque chamaron a porta individualmente hasta che dá vergonza. Dame cartos. Pa quen? Pa ti. Dache vergonza. Pero pedir para vos todos non me dá vergonza. Estou pedindo para o sector. Pois iso é o que fai estar xuntos. Cooperativas, sociedades, asociacións, me dá igual. Publicouse no DOG en febreiro de 2009 en base a dúas cousas fundamentais. É que nadie pense que o que se protexe é a castaña. É, en base a un produto de calidade, protexer o protagonista, que son aquelas dúas persoas que están a izquierda, os produtores. Me dá igual que viven de castañas, que de ovella, que de medra. Eses son os que hai que protexer. Eses son os que hai que salvar. Porque son os que están mantendo vivo o medio rural a través das accións que fai e da vivencia que ten na casa, na aldea ou nas fincas que limpian. Bueno, pois, aquí isto publicouse despois en maio de 2010 no Diario Oficial da Unión Europea, e aí o que podedes ver é esa zona verde onde están todos os ayuntamientos de Ourense, todos os ayuntamientos de Lugo, excepto que tocan Camar, que son da comarca de Mariña Oriental Central Occidental. Na parte de Coruña está toda a comarca de Terra de Melide, máis os ayuntamientos de Azúa e Boimorto, e despois está en Pontevedra toda a comarca do Deza e Tabeirós, Terra de Montes. As dúas comarcas máis son os concellos que tocan aí, que pertenecen a Caldas e a Pontevedra. Iso non quere decir que non presionáramos para que a Cañiza e algúns concellos de aquí, as Neves tamén podría ser, non podría tocar Comar, porque as condicións de calidade ao mellor non as daríamos justificado, porque isto non se lle dá a marca a calquera. Entón, nós quixemos meter todo Galicia, pero dixaron non. Ou é só unha variedade e metedes todo Galicia, ou se son todas as variedades non pode ser todo Galicia. Entón, imaginadevos o que sería ir a un souto e apañar esta sí, esta non, pa cesta de XP. Sería unha locura. Entón, houve que ir por todas as variedades autóctonas de Galicia de que? De castaña sativa. Entón, iso é a zona de protección. Entón, iso é o que protexe, sempre protexe un produto alimentario. E miro aquí para os das bodegas, esperemos que nos sigan recoñecendo o viño como un produto alimentario, non lle metan as etiquetas de grado alcohólico que lle meten os licores, senón sería un desastre, que andan peleando xa uns por eso. Entón, vedes aí 81 variedades, probablemente haxa máis, 81 variedades autóctonas de castaña sativa de Galicia, que están con marcadores de ADN, porque se un señor me trae castaña de China ou castaña de Ronda e dice, no, esta é galega, e dice, no, digo yo, no, esta non é, e dice, porque o dices tú. No, pois habrá que facer unha analítica con un marcador de ADN que diga, no, mira, aquí están as características destas castañas e non cumplen ninguna delas. Entón, pois, por as formas, pois, tedes nombres, por os tamaños, por a cor, por aspecto, por a procedencia. Entón, hai un montón de nombres. Esas podemos coller todas as que queiramos que entran dentro da cesta da IXP. Todas están protegidas. A partir de aquí, quen forman a IXP? Pois forman a IXP a parte dun Consello Regulador no que hai 6 representantes do sector produtor, 3 do consumo en fresco, da comercialización en fresco, 3 da industria de transformación, un vocal
que é da Administración por Lugo, outro vocal que é da Administración por Ourense, máis o secretario. Os vocales da Administración non votan, aquí hai algúns, por exemplo, que puxen algúns nombres simplemente para que xades máis de 150 produtores, hai uns desde 5.000 metros hasta 300 e pico hectáreas, que é o maior. Entón, temos aí, pois, un transformador Miguel Areán, Marrón Glasé, Alibós. Pensade que isto estamos falando solamente de iso que vedes aí, nesta campaña anterior non, porque ainda non se cerrou, porque ten transformación. Entón, hai alguna castaña que vai para fresco e se pode calibrar rapidamente o que é o contido e o que é a cantidade, pero hai outras que van para marrón glacé. Entón, se fai o marrón glacé, agora están facendo, hoxe estaban facendo enchantada marrón glacé. Entón, eso non podemos cuantificar, pero na anterior, solamente estes que están representados aí foron aproximadamente 21.300.000 kilos de transformación e venta, que é moita tela, porque esta castaña en fresco chega ao mercado mellor a 5 ou 6 euros en fresco. E cando vades comprar un marrón glacé aquí, se vades a tenda gourmet do Corte Inglés, por exemplo, en Madrid, vades ver a castaña aproximadamente unha castaña a 1 euro, pero se vades a esa mesma marca en París, ou en Bruselas, ou en Berlín, vades a encontrar esa castaña a 5 ou 6 euros. Entón, eso é o que quere dicir porque exporta, porque paga moi ben. Bueno, pois aquí están algúns. E despois, para que vexades simplemente os mercados, hai 3 mercados fundamentales. Fresco, primeira transformación que é a conxelada e a seca, e a segunda transformación que se fai toda a partir da conxelada e da seca. Porque toda a segunda transformación leva pelado e despois, menos a seca que vai para a fariña ou castaña pilonga, que se chama, que nos chamaremos de seca, porque pilonga tamén é unha variedade de Andalucía, toda además ten que levar unha cocción ou precocción. Entón, agora volvemos ao inicio. Pensade en que metemos 10 variedades no mesmo saco das castañas e temos que cocelas e peladas. Unha pelará antes, outra despois, unha non pelará, outra queimarase, e outras cocerán antes e outras despois, entón eso é un batiburrillo que non lo van pagar por un precio máis baixo. Aquí tedes o de fresco, primeira transformación sería esta, son 2 variedades de castaña conxelada e pelada, a seca vende la arriba. Aquí hai algunhas cousas como marrón glacé, castaña en almíbar, crema de castañas, puré de castañas, castaña en almíbar, bombón de marrón glacé, castaña precocida, fariña de castañas, castaña con ameixas, piñóns e cogomelos. O sea, hai un montón de produtos que se fai con castaña porque a castaña está moi valorada e entonces está toda vendida. Ese é un problema que non temos hoxe. E eu digo que non a vamos ter, creo que mentras vivamos todos estamos aquí, porque a castaña sativa é tan escasa que a demanda é altísima. E aquí a lei de oferta e demanda é a que funciona. Esta sería a segunda transformación, e aquí vemos o que sería unha calidade industrial, que pede ben, que quede limpiña, castaña inteira. Ese é un rendemento industrial. Esta é unha variedade que podemos ver aí que alongar, enseñaremos algunhas así de forma rápida. O destino da castaña para que vexades, a primeira transformación, a de fresco vai para os mercados nacionales, fundamentalmente, onde se consuma a castaña, onde hai moita xente nas cidades. Pero consúmese cada vez menos. Por qué? Ahora que non nos escoitan as mulleres, vou falar para os homens, porque cando chegamos, dícenos, oi, non me traes castañas para casa que me manchan, Entón vai ao castañeiro ali onde ao Corte Inglés, compras un burcho de castañas e comelas por aí. E facémoslo así casi todos, verdad? Entón o consumo en fresco vai baixando, pero non é só desto. É que pásanos con un repolo corazón de 5 kilos non se vende para a industria. Ou sí, para a industria sí. Pero que non se vende a pama de casa ou pamo de casa. Porque quere un repolo de 900 gramos porque non ten porcos para darlle, nin ten animales para despois tirarlo. Entón, todo isto regulariza o mercado. Entón, fixademos aí a exportación. O que é nacional é a porción pequeniña, o que é granata. Todo o demais vai para exportación. Fora da UE e dentro da UE. Pero estamos falando do 85%. E aquí en Rías Baixas que estades agora por 20 e pico, máis ou menos, verdad? 24, 26 de exportación, estuve onte con Ramón Idobro e por aí de mandar. Entón, nós temos aquí unha cousa que temos a Fernando Alonso, temos a Mar Márquez e temoslle tamén as máquinas, non teñen que ir a Honda japonesa ou a Ducati italiana. Temos todas as empresas de transformación de castaña están en Galicia e a maior produción está en Galicia. E aquí veredes despois que está tamén algún transformador que falará despois. Aquí están algúns logos de algunhas empresas e aquí vemos tamén a segunda transformación,
cremas, purés. Se falamos de cremas e purés para Centro Europa, xa non meto os principales produtores que colaboran con nós. Na red, cando vos falaba antes, Paco, o Grupo Europeo conformámoslo, foi unha proposta que fixen no ano 2010 e conformámoslo España, Italia, Francia e Portugal. Pero agora, se algún vos interesa, xa vos digo que son 13, 14 e 15, volve tocar este ano en España, en Plasencia e Guadalupe. Eu non podería estar porque me toca facer a xustificación de todo o que é Consello Regulador, pero faise un ano en España, o seguinte en Francia, o seguinte en Portugal, o seguinte en Francia e o seguinte en Italia. Entonces, agora o anterior foi na Toscana, en Marradi, entonces facemos que é un grupo onde empresarios, investigadores e todos pues falan. E aí xa non nos meto, pero Centro Europa non se lle ocurre meter unha carne de caza ou así sin meter un puré ou unha crema de castaña. Se falamos de marrón glacé, pois Sudamérica e Centroamérica. Se falamos de marrón denso, Arabia Saudí, Qatar, Kuwait. E agora eu digo sempre, mirando un pouquiño, non digo por maiores, senón pos que chegamos xa a 40, 50 anos, que de recordades todos que falaban de que a castaña quitou moita fame. E agora estou dicindo Suiza, Francia, Alemania, Japón, Arabia Saudí, Qatar, Kuwait. Estáse vendendo para os países de maior poder adquisitivo. A castaña dá dinheiro. Bueno, pois aquí vedes que colaboramos tamén cos Centros de Investigación Forestal de Lourizán, que é o centro de referencia a nivel xenética máis importante de España, eu diría que un dos máis importantes de Europa. Se hai alguén por aquí agora, pois sigue aínda fina, estaba a punto de jubilarse, pero sigue investigando, esperemos que deixe máis tempo, e aí hai un puesto a cubrir importantísimo. Está a estación fitopatolóxica de Areeiro, Pedro Mansilla jubilouse, é unha pena, deberan lle dar pensión e deixarlo traballando ali aínda, porque é un investigador que leva moitísimos anos, e a nivel fitopatolóxico son a estación fitopatolóxica de Galicia, plagas e enfermedades. Consello Superior de Investigación Científicas, tanto Campus de Santiago, Ourense e Lugo están colaborando con nós, sobre todo no Ourense a nivel de tecnoloxía dos alimentos, en Lugo máis ben a nivel de planta, e en Santiago un pouquiño máis a través de ingeniería química, por exemplo, aplicacións en fariña de castaña, modulación e por aí. E despois está o Instituto Galego de Calidade Alimentaria, que teño aí para decirvos que agora xa non é Instituto Galego de Calidade Alimentaria. Onte foi presentado como Axencia Galega de Calidade Alimentaria, AGACAL. Bueno, pero hai máis. Hai libros que podedes consultar dentro da página web de Castaña Galicia, linkeados cas páxinas da Administración. Variedades para os outros novos son variedades priorizadas, aquelas que máis valor ao mercado. E despois tedes ese guía de cultivo do castiñeiro, que probablemente sea a guía máis completa que hai hoxe para a plantación e cuidados, que fixemos a través dun proxecto e colaborando con Lourizán e a Administración e todo o sector. Para plantar, non me vou meter en iso, pero solamente quero que sepades que aquí en Galicia das o castiñeiro adaptando a planta co seu patrón correspondiente a calquer sitio de clima de Galicia, sempre cando teña chan suficiente, ou sea, profundidade, que teña como mínimo 60 centímetros, se é posible, porque senón vai ser mal, o neno non vai medrar ben. E se ten profundidade e non encharca, temos variedades que se poden adaptar a cada zona. Lóxicamente non vou ir ao mellor poñer un alongal aquí, nesta zona. Poñerei unha variedade que veña máis de cedo e vendela ao mellor para consumo en fresco. Porque aquí a longal e a máis tardía, ao mellor ven unha climatoloxía que está cambiando agora e nos adianta moito o cultivar, vai ben. Pero despois temos que pensar na orientación. Non é o mesmo o castiñeiro nunha orientación norte que sur, ninguna planta. Pero pensades solamente por lógica, cando viaxades por aí, onde se implanta o castiñeiro de forma natural. Orientación norte, mellor, despois orientación este e despois orientación sur. Se é con sur, pois teño que meter patrón, generalmente, moitas veces, aquí xa habría que meter patrón híbrido, portenxertos híbrido para unha variedade que quixéramos. Análisis de suelo, porque independientemente cando me dicen, oye, que abonado yo metería aquí, home, para a maior parte de Galicia, pois con 0,147 sería o correspondiente, pero claro, hai que analizarlo, porque o mellor para o do veciño xa non vale. Despois, se hai que facer destoconado, pois, se pode, si, é máis caro. Poño destoconado porque hai que ter moito cuidado co castiñeiro, é fuerte, pero tamén ten, igual que lle pasa ao viñedo, cando implantamos non quero un piñeiral ou un coquilital, temos que ter cuidado co armillar e a melena. Entón, hai que mirar, tamén non se pode facer eso. Seleccionar a planta, para mí, a tema fundamental, e levo dicindo desde que empecé, planta de garantías e éxito seguro no proxecto. Enxerto, despois adaptado,
poda, unha poda que sea boa a nivel sanitario e de formación para despois ter as labores que queira facer. Se teño o trator máis alto, pois poda de formación máis alta. Se quero deixalo máis baixo para cando vai a vello non subir a escalera para facer a de muca por máis baixa, pero todo ten cousas boas e malas. Entón, iso é elexido moi ben. Aquí vemos, isto é unha das fotografías da primeira vez que fomos a Francia. Esta é unha fotografía de Bergerac. Vemos que ten 6 fios de pastor. Eu digo que as portas están non para abrilas, as portas están para pechadas, se non se poñería portas. E cando lle poñemos portas e calgo dentro, ten valor. Pois aí tamén, fixadevos que é tan boa castaña que a come o esquío, o xabaril, a ardilla, está aí dándolle voltas, hasta que a come, se non ten noces e se non ten velas. Bueno, pois comen o teixo, come o todo. Hasta hai algúns humanos que non teñen castiñeiros e as levan tamén dos outros. Pero iso é unha cousa significativa. Nadie rouba algo que non ten valor. Entón, iso pensar tamén. Isto é un marco 12x12. Non é castaña permitida en Galicia. Este é unha marigul, é unha híbrida, produtora directa. E como produtores directos, lóxicamente, non están permitidos en ninguna marca de calidade. Non podedes ter un híbrido produtor directo aquí en Rías Baixas. Teredes que ter albariño, ou teredes que ter outra variedade que lle chamamos nobles. E aquí vou vos presentar simplemente os resultados dun proxecto de forma moi rápida. Foi un dos primeiros para ver que a investigación temos que poñela a disposición do sector. E, Paco, se me estendo moito, córtame. A zona amparada por XP. Por que está ese territorio? Eu pedín ampliación un pouquinho máis hacia o interior, porque generalmente a castaña, igual que o bo viño tinto, non me corrixades agora, non deixarme quedar mal, necesita algunhas horas frío, generalmente para facer crianza ou reserva. Entonces as horas frío están máis hacia o interior. Entonces vamos ver por qué. Este é o mapa de malla climática de Galicia. Isto que nos demostra que en función de intensidades de color vai por temperaturas. Temperatura media do mes máis frío. Canto máis grande sea a temperatura é mellor para unhas cousas e peor para outras. Pois claro que así. E o castiñeiro necesita unha parada aérea invernal para ter un bon produto. Por tanto, canto máis subamos un pouquinho, non nos vamos a decir aos consumidores, pero canto máis subamos un pouquinho, teóricamente mellor é a calidade do produto. Ahora, despois das calidades tampouco non fagades moito caso, porque algunhas veces as catas estandarizadas son estandarizadas para definir un produto, pero a mellor non é o que me gusta a mí. Entón, cada produto ten que ter un mercado, simplemente buscar. Bueno, pois iso vai en función da malla climática, e fixadevos que a malla climática máis oscura coincide co territorio XP. Pero, bueno, hai iniciativas, estaba falando antes con Paco, que me están chamando para a zona de Aranga, por a zona de Touro, por a zona de Boqueixón, por a zona tamén de aquí, para o mellor ter intención de solicitar ampliación de territorio de producción. Bueno, pois hai algúns criterios de selección que se fixeron para ver como poliniza unha castaña. Vou vos explicar de forma, espero que fácil e rápida. Se non poliniza ben unha castaña, cando vou apañar as castañas teño pieles, e os mellores dicen, este ano non vale para nada, é todo monte. Iso é que hai unha mala polinización. A característica da flor femenina da castaña, que é o ourizo, xa é ter as 4, 6, 8, generalmente son 6 pieles, 3 castañas, verdad? Que ten cada ourizo. Entón son 6 pieles, en do espermo de fora e epispermo de dentro. Esa é a característica da flor femenina. Que fai a flor masculina? Fecundala e enchela de fruto. Entón, se hai unha boa polinización, vou ter, en vez de unha ou ninguna castaña, 2 ou 3 chías. Canto máis teña, máis kilos. Canto máis kilos, máis cartos. Esa é a polinización. Pois estuvamos facendo investigacións porque a mí me preocupaba que en algunhas zonas con este cambio climático poliniza mal. Non pensemos no kiwi, non ten nada que ver. Estes árboles autopolinizanse. Se metemos, por exemplo, unha lemesa, autopolinízasela perfectamente, pero ao mellor metemos unha xuría e a polinización non é igual. Se hai algún técnico aquí, son o que se chaman mesoestaminados ou non estaminados, o polen masculino. Entón, aquí vemos, por exemplo, algunas. Este é unha negrada, unha gran produtora, vemos que florea moi ben. Ese é o
ou a candea ou flor masculina, e temos aí a negral, a picona, a serodia, unha máis de cedo, outra máis tardías, para ver cales podemos polinizar, porque generalmente a florciña femenina ten 20 días aproximadamente o oviducto aberto para fecundar. Entonces, temos que terlo presente. E aquí temos outra. Esta xa non é a mesma variedade. Esta é unha rapada, que nos sorprendeu moitísimo. Non é unha lonxe estaminada. A lonxe estaminada é peliños máis largos, moito polen abundante. Esta é máis corta, pero ten moito polen viable. E fecunda moi ben. É unha gran produtora e tamén ten moi boa actitude para comer. Rapada, inxerta, aventura é a máis de cedo. Entón, vemos que estamos traballando para que a xente teña información e despois decida. Bueno, pois, a compatibilidade é moi sencilla. É isto. Vedes? A do medio non se polinizou. Quedou a piel femenina. Están as pieles aí. As do beira, pois, polinizou mellor. Como estamos en terra de castañas, e bueno, aí hai unha cousa que estaba a primeira onde está 100 debería ser maior que 100, en vez de 100 menor que é, debería ser ao revés, sí, maior. E despois, pois cando ten menos de 100 castañas, facemos un cuadrante, collemos ourizos, e se ten unha sola por castaña, iso que poliniza algo hai que facer. Entonces, antes falaba de regar os cultivos. O que é o castiñeiro necesita moi pouca rega, pero cando ten sede tamén lle gusta beber. As épocas importantes para regar serían en polinización, que é o mes de xullo xeralmente, non ten problema, generalmente non require rega en Galicia, de momento, e despois, agora, no mes de setembro, a partir de setembro, mes e medio antes de que caiga por maduración natural, porque empeza a medrar o froito. Se medra o froito, castaña máis grande, se é máis grande, máis kilos, e se é máis grande, máis presión no ourizo, e sale solta, máis fácil de recoller. Vou así un pouco apurado porque quero volver máis veces, quero que me pitedes máis veces, pero quero darnos unha visión xeral para que vos fagades unha idea de que este é un mundo que se sabedes moito, pero falta moito por aplicar a práctica. Aquí esta é unha zona onde, por exemplo, a Aventura e a Garrida, vedes todo o color verde, é onde hai castañas desa variedade. Pero onde hai os puntiños azules, hai máis Garrida, e onde hai os puntiños negros, hai máis Ventura. Por exemplo, se pasamos a outra, a negral, fixadevos que casi coincide os puntiños negros na cuenca do Sil, por a zona ben desde Valdeorras, baixando. A famosa e a longal, por a zona de Consofrieiras, pegando con Portugal, tamén teñen alguna na zona de Manzaneda, da Vide, pero ali é máis amarelante, que veremos agora, aí a tedes. De parede picona, máis ben entre o que é Caurela e Ancares, é a zona máis importante, tamén traspasa lá o Bierzo, pero é a máis extendida de parede, é a variedade máis extendida de Galicia. E aquí vedes, por exemplo, 16 variedades. Cando vedes aí, eu discutía aos investigadores que non me gustaba que puxeran principais variedades galegas, porque principais algunas veces parece que son as mellores ou as máis importantes. Non, son as máis extendidas. Entón, aí esas 16 variedades xa están registradas, máis outras 7 que se registraron a petición de Galicia, e agora, pues María Ciorda, o outro día me decía que eles van solicitar por parte de Asturias a Valduna, e dixo, me dá igual, porque unha vez que solicitas o registro, a castaña queda registrada para todo o territorio nacional, entón nos dá igual que la registre, pero que estén registradas para poder comercializar. Sí que me preocupa se hai algún técnico, e miro agora para David tamén, me preocupa, David, que a nivel europeo solamente registran, e iso imagínate que pasaría, por exemplo, en Albariños, que unha variedade é un solo clon, monoclonal. Ese é un error. Aquí levamos moitísimos anos protexendo a mellor 3 ou 4 clons, porque os foron cuidando o señor de aquí dun concello limítrofe, outro de Manzaneda, outro do Saliñao, outro do Caurel, e hoxe volver a reducir unha variedade para cambiar o nombre non ten sentido. Sería suficiente con poñer clon 1, clon 2, clon 3 de amargante, punto. Pero somos tan metódicos que temos o centro de referencia europeo en Hungría para a castaña, ainda que está solicitado de España para aquí, Bueno, pois isto serían as variedades, esas serían peladas, e isto con piel. Pois bueno, isto tedelo colgado na página web, poderos baixar. Seguiremos investigando, pero nós queremos tamén que no mellor, cando alguén quere a variedade X, que esa variedade X a teño o viveiro. Porque se eu quero a X e non o tengo o viveiro, non a podo plantar. Se o viveiro fai a X e non lle pide nadie, tampouco a vende. Entón é un desbarajuste. Pois trataremos de que aquí, se alguén necesita algo, que o teña, pero que estemos comunicados. Era o que falaba antes de intercomunicación. Vedes como é unha famosa, vede o corte sempre para canto menos penetración hai, máis calidad industrial, mellor pela e menos calidad.
esta sería a famosa, por exemplo, a de Parede, para a fariña, a famosa e amarelante para marrón glacé e para castaña en almíbar, a Aventura, que é a máis de cedo, esta sería a Negral, un gran polinizador e gran productora, moi boa para fresco tamén. Despois teríamos a Longal, a máis tardía, pero que é de toda a industria que é de Longal, porque se conserva moi ben. Pensade que a castaña galega ten aproximadamente entre o 55 e o 60% de carbohidratos, máis unha humedad relativa superior ao 50% cando se apaña. Humedad, carbohidratos, que son os azúcares, iso é un caldo de cultivo para bacterias e fungos tremendo. Se eu teño que matar esa castaña a Brasil en barco, vai chegar moita podre, verdad? Entón, queremos variedades que tamén resistan. Todo isto pensade para elegir. Bueno, pois, esa xoría, e vou se pasar moi rápido o que son algunhas cousas. Isto é no INRA francés, donde fan investigación, cada parceliña poñen unha variedade, outra variedade, un patrón, outro patrón, máis poda máis alta, poda máis baixa, fertilización distinta, rego distinto, para despois enseñar aos agricultores. Vedes que se pode recoller con redes. Vamos, Paco e Maseu, collemos as redes, botamos iso ao trator, vimos para aquí encima, botámoslo encima e recollemos aquí e xa non chove. Non temos que andar apañando todo o día, deixamos a rede colocada e os 2 días volvemos. Pero, bueno, tamén temos aspiradoras, igual que as que temos para a limpieza do que é o Concello, para sopladoras que tamén aspiran, temos mangueiras de 50 metros para deixar o trator na beira e a carretilla e aspirar no medio do souto, temos colleitadoras automotrices. Bueno, pois para que vexades simplemente alguna. A maquiniña aquela vermella que vedes ali, esa é a seleccionadora, e a da dereita é a estiradora de redes. Pero, bueno, con dimensións pequenas non farían en falta esas máquinas aquí. Pois, aí vedes mellor, aquí vedes unha con 2 corpos, é unha barredora con cilindros que figuran aí adiante como se fora para a limpieza, meten, aspiran e deseleccionan na parte de atrás. Esta sería outra seleccionadora, esta sería unha que recolle pedras, paus, castañas, follas e non as selecciona, entón pasaríamos a esta. Os maiores seguro que recordan o que era a malladora e a aireadora, pois é algo moi similar a nivel de castaña. Pero temos outra que esta é para fincas máis pequenas, isto é como se fora un motocultor, desta altura máis ou menos, vedes a mangueira atrás, as castañas separadas van para esas cestiñas de alambre e as que teñen o rizo van para as outras. Isto, o que teña unha finca de 50 hectáreas que necesite pois, unha cisterna de 16.000 litros, vai ter que coller un tractor de moitos cabalos e doble tracción, se é pendiente. Jo que teño unha finca de pequeniña de 1000 metros, collerá un motocultor. Isto tamén non hai nas máquinas. E canto máis se demande, máis investigarán e máis diversificarán. Agora temos tractores fruteiros, viñeiros, con orugas, temos un montón deles, bueno, pois nas máquinas isto ocorre mesmo. Este é o motocultor por a parte de adiante. Este é outro tipo de máquina. Ya aquí, despois de apañalas, temos que procesalas. Este é o túnel de congelación máis grande do mundo, que está aquí, en Galicia. Está en Monterroso. Fai un conxelado con nitróxeno líquido a menos 160 e pico, e despois pasa xa a unhas cámaras de congelación donde chamamos de congelado IQF, mantén as características igual prácticamente que cando está o produto fresco. Trasladando un pouquinho mar, sería como facer merluza conxelada en alta mar ou facer merluza conxelada desde que ven o barco dali a 15 días ou un mes e facer aquí. Bueno, esta sería unha calibradora grande, selecciona por tamaños, despois vai unha tolva por unhas cintas, pasa unha peladora. Hai 2 tipos de pelado, pelado a fuego e pelado a vapor. O pelado a vapor utilízase máis para cousas máis delicadas. Ese pelado despois sale por esta zona. Esa zona vai a unha máquina limpadora, ten unha máquina de lectura óptica que é unha rapidez tremenda, ve o que non ve o ollo humano, e entón cousas que ve dun color, descartas e vai para os corpos de asoporcel, de coporcel, de core, de quen sea. Pero non vai para a alimentación humana, que ten que recordade que estamos falando de IXP. IXP certifica orixe, certifica proceso de produción e certifica calidade. Por tanto, se non ten a calidade, non vai. Despois vos lo comento agora. En fresco, por exemplo, toda a castaña ten que ir desinsectada. Non está totalmente prohibido, non por IXP, sino por sanidade humana, que se venda castaña fresca con organismo vivo dentro, calquer fruta. Sin embargo, moitas veces vas ás tiendas e vedes unha castaña que sale un verde dentro. Iso é ilegal? Sí. Sancionaron? Pois non, pero poden sancionar. Entón, todas as castañas de Galicia van desinsectadas con agua pura.
Podemos decir que somos os únicos a nivel mundial que a produción é totalmente natural, a transformación faise todas sin ningún elemento de síntesis e a desinsertación se fai con auga pura. Os únicos a nivel mundial. Pero iso tamén é a calidade organoléctrica, a calidade sanitaria, a calidade industrial, hai moitas calidades. Eu creo que a calidade sanitaria é objetivable. A este home gustan as castañas amarelantes e a min gustame, por exemplo, o mellor os a de Lemos. Iso é calidade organoléctrica, pero a calidade sanitaria é totalmente objetivable, é demostrable. Bueno, pois eses son os túneles de procesado, despois vou vos enseñar aquí algúns modelos, o que vos enseñaba antes, outros vellos que teñen un montón de variedades. Isto tamén do invernadoiro, foron secando algúns e poñendo outros cun marco xa máis regular para poder meter uns castiñeiros que podan meter unha máquina apañadora ou sopladora. Fixádevos aquí, cada un faino como pode e como sabe. Aquí secou un castiñeiro, pero xa deixaron os bravos para enxertar outra vez no mesmo sitio. David me dará razón. No castiñeiro de Pumbariños cortaron a viga do medio, pero probablemente aquela viga do medio fora deixar xa pensando por si lle pasaba algo ao castiñeiro. Iso é de xente moi inteligente. O sea, iso é o que nos deixaron o legado dos maiores. E recordade que estades aquí moita xente xove, pero o mellor profesional é a experiencia dos maiores e a formación dos xóvenes, metelas nesta botella, remexelas moi ben a sacar a profesional dali. Porque algunhas veces a experiencia dos maiores descartámola e é tamén moi válida. Entón, iso é moi importante que vexades. Aquí vemos unha vacunación, porque tamén traballamos en prevención e curación de enfermedades. Van do orde de 100 e pico mil castiñeros desde que empezou a IXP vacunados con cepas hipovirulentas do chancro. Todo o que vexades pintado así é troquelado, quere decir que está vacunado. O chancro entra por ferida aberta, se non hai ferida aberta non entra o chancro. Entón, é unha cousa que metemos fundamentalmente os que manexamos os castiñeiros, vémolos co seu tutor, co seu protector, vemos un depósito ali arriba que eu poño sempre, porque cada un traballa como pode. Aí non hai auga, verdade? Aí non hai auga, hai unha carretera, pero non hai fontes. Sin embargo, o señor puxo un depósito de mililitros para recoller en inverno a auga e despois regar cando lle fixera falta. Cada un ten que apañarse como pode, porque sabe que despois lle vai facer falta auga no verano, entón aproveita aí. Aquí vemos como teñen as mangueiras. Eu puño sempre este home de exemplo, e a cooperativa Amarelante, que falará despois, porque as dificultades que eles fixeron demostranos que todo é posible. Nas estribacións do invernadoiro, unha parcela dun señor que foi policía toda a súa vida en Vigo, colleu as vacacións para ir a apañar as castañas a Vilariño de Conso e está jubilado agora cuidando os seus castiñeiros e vende Amarelante inxerta que dá gusto delas. E cando se fan as cousas ben, eu creo que, mirade, protectores con xestas, pois tamén vale. Circular, porque non se debe regar o cuello. Bueno, pois son algunas fotografías. Vedes que ten un acolchado por o tema de micorrizado. Vedelo aí. Vedes un enxerto para non cortar a cabeza inteira cando quero cambiar variedade. Mételle dúas pugas e despois se prenden as pugas corta por ramas e non corta a cabeza do castiñeiro inteira, porque ao mellor ese castiñeiro ten 40 anos e querelle cambiar a variedade. Bueno, pois estas cousas, isto é os que falábamos antes, David. Isto é a plantación de sober. Son 13 hectáreas dunha variedade única. Os polinizadores meteronos por arriba porque a forma de plantación sería máis ou menos, vamos a supoñer que poñemos 10 por 10, entón sería a primeira fila por lado do vento dominante, se non hai castiñeiros vellos por ali, tenemos un macho polinizador, 10 castiñeiros, porque temos 100 metros por un lado, 100 metros por outro, entre 10, damos 10 castiñeiros por lado. Meteríamos primeiro, por exemplo, negral, despois escollemos, imaginemos xudía, segunda, terceira, cuarta e quinta fila xudía, a siguiente metemos o negral, o rapado outra vez, outro polinizador, e despois outras 4 de xudía outra vez. Entón teríamos 80% de variedade priorizada e 20% de polinizador, porque ao mellor non temos castiñeiros ao lado que polinicen ben, entón é importante fazer eso. E aquí teño unha que co permiso xa me o pido, porque sempre mo dá, para dar a introducción de despois, que quero, el non vai falar ben de si mismo, pero quero falar eu, porque esta xente ten moitísimo valor. Sin ter un puñetero castiñeiro, meteronse, afrontaron entre eles, non vou dar moitas explicacións, David, para que o fagaste despois, pero meteronse con, perdón a expresión, con sus cataplines todos, a facer produción e comercialización de castañas sin ter un castiñeiro en propiedade.
a partir dunha charla, se non me equivoco, fora en Pobra de Tribes que viñerades, que estuvera eu, e a partir de ali empezamos a falar, e eu, para min, é o exemplo claro, porque facer as cousas fáciles fan calquera. Facer as difíciles hai que botarlle valor, eles teñen, e ademais eu estou moi contento e moi orgulloso de todo o que fixeron, porque vale a pena. Bueno, por a miña parte, vou vos enseñar os logros dentro desta diapositiva. Asociacionismo, xuntarse, iso de que cegue dun ollo para ver cegar o outro dos dous non vale a pena. Solo se poden conseguir logros xuntándose, ainda que sea solamente para dúas cousas, para unha, algún punto en común temos que ter para xuntarnos ainda que non nos levemos ben. Conseguimos desde Galicia para toda Europa que o Castilleiro este metido na OCM de Froitas e Hortalizas. O Grupo Europeo da Castaña foi unha iniciativa que lle propuxen eu ao sector e que aceptaron, a que lle estou moi agradecida, porque falta a primeira vez que non acepte unha cousa, e moi orgulloso porque falta a primeira vez que dentro do Consello Regulador, con 4 reunións mínimas anuales, non se aprobara calquer cousa importante por unanimidade, que tamén é moi importante. Conseguimos meter a castaña dentro da PAC, conseguimos facer unha red nacional, conseguimos axudas por sector, podría falar ainda además de Mesa da Castaña, pero estes logros só se fan xuntos, única e exclusivamente xuntándose. Se eu fora de loco por aí adiante, este está tolo, este está pedindo cousas que... Cando fun pedir o da OCM de Froitas e Hortalizas, o representante da COAG de Andalucía, que é o representante principal, Chico me decía: Vilariño, tú estás loco, isto é imposible. E dixen: non, non estou loco porque xa está conseguido. E as locuras se consiguen con esforzo, con dedicación e con actitude. Actitude, porque aptos sodes todos. Bueno, pois, como se suele decir, un placer estar con vos. Espero que algo fora interesante e moitas gracias por todo. Vale. Despois, igual que fixemos a mañá, o remate de todas as ponencias, facemos unha pequena mesa redonda e seguramente xurda alguna pregunta para Vilariño, que, bueno, David, por favor, sube, acércate. Eu creo que a minha presentación da que fixo el non a vou facer eu, porque dixo, entre outras cousas, que nas dificultades que tiñades para pôr en marcha o vosso proxecto, demostrastes, a pesar desas dificultades, demostrastes que era posible. Bueno, David Rodríguez nada en Manzaneda no ano 78, e despois de pasar máis de 4 anos traballando no eido forestal para a empresa Finsa, no ano 2002 comeza a traballar no Servicio de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais da Xunta de Galicia como bombeiro forestal, corpo do que forma actualmente parte, aínda que está en excedencia por ocupar un cargo público. Actualmente, desde o 2016, é deputado de En Marea no Parlamento de Galicia, por a provincia de Ourense, sendo secretario da Comisión do Estatuto dos Deputados, vocal da recente rematada Comisión Especial do Estudio e Análisis da Reforma de Política Forestal, de Prevención e Extinción de Incendios Forestais e do Plan Forestal de Galicia. É portavoz da Comisión da Agricultura, Gandería e Alimentación e Montes. Foi alcalde do Concello de Manzaneda desde o 2009 ata o 2016, elegido por maioría absoluta. Nesa etapa foi secretario do GDR Silvi Beina Bea, o sea que nos conoce perfectamente. Pome aquí tamén que é pai de Duarnena, supoño que queres destacarla, e que foi membro do grupo de música de rock bravú Cucho Fellos, na que tocaba a guitarra eléctrica e coa que publicou 3 discos. No ano 2013 funda xunto con outros 9 socios e socias a cooperativista Amarelante, Amarelante Sociedade Cooperativa Galega, dedicada á explotación comunitaria da terra na que transforma castaña. Entón, David, por favor. Paco, moitas grazas. Meu pai sempre me dicía que home de moitos oficios que malo, pois ese fun eu. Non teño moitos, pero non dou atendido todo ben como debera. Darle moitas gracias ao GDR de novo polo convite, por pensar en nós. Gracias a Paco, aos traballadores do GDR, gracias tamén a Javier Otero, que anda por aí. E como non, tamén botarles un pouco a bronca, porque moitas veces nos poñen detrás de IXP a falar, e moitas veces dicimos que é unha faena, non ter de falar despois de Vilariño, porque eu penso que é unha das persoas hoxe que máis sabe de castaña, non en Galicia, non no territorio nacional español, ni na península, senón de todo o mundo. É verdade, grazas a IXP Castaña de Galicia, nós comezamos con este proxecto. O proxecto xurdiu a hora de
moitas veces cando nos xuntábamos que queríamos ocupar o noso territorio, non resinábamos a abandonalo e non atopábamos moitas veces alternativa. E, bueno, pues un día nunha charla de Belerín, pois vimos que a alternativa que tiñamos nos no noso propio concello. Temos un concello dunha produción moi importante de castiñeiro de castaño e estaba, pois, está a día de hoxe un 50% máis ou menos abandonado. Estamos falando dunha produción que en principio era de subsistencia, hoxe a xente xa empeza a compaxinar as súas actividades laborais, pero nós queríamos ir un pouco máis alá e que, bueno, que a cooperativa pues, que dese fixar poboación e que deixase recurso económico pues, no medio onde vivimos, que pensamos que é o máis importante para así non baleirar as nosas vidas. Fai máis ou menos 5 anos que nos conformamos como sociedade cooperativa. Somos 10 socias e socios, 5 parellas con nosos nenos e nenas. Bueno, foi unha tarefa difícil conseguir castiñeiros cando non tes ni unha hectárea de terreo. Ali no Macío Central, no Concello de Manzaneda, donde vimos nós, temos un minifundismo moi acentuado, o que moitas veces nos dificultou o acceso á terra. Non penso que é unha eiva que temos en todo o país e que moitas veces as administracións están a obviar cando hai un proxecto ilusionante que pode fixar poboación e que se sabe que atopa esa dificultade do acceso á terra para establecer un proxecto. A cooperativa, pois, como podedes ver aí, fai 5 anos, creouse, entre comillas, nunha crise económica e social, nunha crise ambiental, esa non vai entrecomillada, porque existe desde fai moito tempo, un envellecemento poboacional, seguro que moi por encima do que tedes aquí nas comarcas de Condado de Paladanta. Estamos falando de que o Concello de Manzaneda é o segundo máis grande da comarca e temos 900 habitantes, non? Pois temos o Concello de Trives, o Concello un poquinho máis grande, pero depois temos concellos como Chandrexa de Queixa ou como San Xoán de Río con tan só 500 habitantes. Por lo tanto, o abandono do medio rural, as condicións orográficas, a falta de infraestructuras adecuadas á necesidade da xente, pois o que fixo que a xente fora abandonando o espazo. Todo isto pois, aumenta o risco de degradación ambiental e dos incendios. Bueno, hoxe estas xornadas están dedicadas a iso, non? As oportunidades do lume, depois do que pasou nas neves o ano pasado, foi zona cero. Tive a sorte, por desgraza, de escutar o alcalde no Parlamento dando as explicacións do que pasou nas neves, de ver algún documental dun rapaz das neves, Adrián González, que lle poñía calquera os pelos de punta, e iso que eu traballo en extinción de incendios. Pero bueno, contra iso eu penso que sí que temos que ser conscientes de que hai posibilidades de mudar o modelo actual, e o modelo por que apostamos non é un modelo que queremos que a xente que entra no noso proxecto se quede a vivir no rural e ocupe o espazo, non que veña un proxecto que poña ali o seu recurso e que volva dentro de 20 anos se cadra a cortalo. Ese proxecto, como recurso económico para a xente que temos unha actividade que vive nunha cidade é bo, pero se queremos que os espazos non se valeiren, teñen que ser proxectos que fixen poboación. Consiste a fórmula que escollemos para xerar este proxecto foi a de explotación comunitaria da terra. Pensamos que era unha fórmula que se adecuaba tanto á necesidade das 10 socias e socios que acompañamos a cooperativa como a zona na que estamos, e para ello decidimos explotar o castiñeiro. Hoxe estamos máis ou menos no tanto por cento que explicaba Vilarín do abandono dos nosos outros. Estamos falando dunha zona productora moi importante, toda a zona de Vilariño de Conso, de Viana do Bolo, de Manzaneda, Pobo de Trives, etc. Para ello, eliximos, ao non ter propiedades, ao non ter castiñeiros, alugados. Non foi doado porque, bueno, de repente, nun abandono crecente
nunha actividade, como pode ser a castaña, pois que veñan 10 persoas novas a querer alugar soutos, e éramos dali, a Miranda de Parto, 60% dos cooperativistas somos de Manzaneda. Pois, bueno, moitas veces está para que creáramos soutos, non? Bueno, pois atopámonos con que actualmente estamos gestionando o secretario de Souto. Non temos o marco que nos explicaba Vilariño, porque hai un minifundismo moi grande. Entón estamos nuns 500 castiñeiros máis ou menos. E bueno, e a partir de aí tamén dicir que na cesión alugueiro dos Soutos agora mesmo estamos un pouco desbordados, porque hai moita xente que nos ven a arreglar os Soutos, non? Dicir, bueno, mira, vos quedades con eles durante 15 anos con tal de que o deixedes como deixastes os que collestes a toda agora. De momento tivemos que frenar un pouco, somos os que somos, bueno, temos un posto medio, unha unidade media de traballo anual de cooperativistas, o resto estamos incorporando, traballando os fines de semana, días festivos, vacacións, etc., cando podemos. Hoxe de feito isto de vacacións. Pero bueno, que é un traballo ilusionante e que nos gusta. O traballo de campo que fixemos, isto tamén, bueno, temos que darle gracias a Vilariño e a ESP, porque desde o primeiro momento estuveron ao lado noso, explicándonos e asesorándonos nos pasos que tínhamos que dar. Pois foi de empezar a identificar os soutos e as parcelas, traballo de limpieza e desbroce. Bueno, había soutos onde os propietarios ou as propietarias nos dixeron, mira, aquí tedes máis ou menos uns 8 castiñeiros, pero non se vían camaleza, non? Depois de rozar e deixar o souto limpio, pois igual había 14 ou 15, o sea, para que vos imaginades o traballo que nos deu por limpar eses soutos. Traballos de debouca, estamos falando de castiñeiros que levaban se cada 30 ou 40 anos sen que lle tocara, tiñan unha carga de madeira excesiva, tiñan moito chancro, e tamén temos que darle gracias a Mansilla. Bueno, eu non sabía que estaba xubilado, que ele foi un dos que a través do Concello pois empezou a animar a xente que vecinara a facer ese traballo de vacinación contra o chancro. Agora mesmo estamos con outra praga, que é o tema da vespilla. Bueno, pois tamén temos a xente traballando, como pode ser Fina en Lurizán, como pode ser a IXP, que este local nos están orientando nas recomendacións para a eliminación ou non eliminación, depende de soltar un parásito ou non. E despois, bueno, fomos identificando os soutos para que a xente soupera que tiñan dono, que non está levando moito traballo de recuperalos e que non viñera todo o mundo delas. E como podedes ver, bueno, temos 30 soutos, bueno, con unha superficie de casi 8 hectáreas, con 419 pés, agora mesmo actualmente xa temos algo máis. E aquí, pois, andimos tendo o ano no que facemos a debouca, o mes no que facemos o desbroce, o número de pés que temos en cada souto, un traballo que además parecía algo que é moi útil coa primeira intervención, algo que se podría aplicar moi ben tamén no traballo este. E, bueno, pois isto son cousas que nos levando mes a mes para saber, antes da recollida, o traballo que nos queda por facer. O proxecto amarelante é que é onde máis me quería parar, porque aparte do traballo de campo, pois eu teño aquí marcados uns puntos importantes que foi por os que nos guiamos, non? Primeiro tiñamos claro que queríamos dinamizar o rural quedándonos. No ano 2011 tiñamos un ceiro con 11 nenos e nenas. Hoxe temos un ceiro con 26 nenos e nenas. Nun concello de menos de 1000 habitantes penso que é algo moi importante. Non foi só Marlante, fixeron a Oficina de Fomento de Cooperativismo, onde saíron múltiples negocios, como poden ser adegas, queixerías. Aunque vivimos en Manzaneda, que é zona de montaña, o Val do Ribei ten uns excelentes viños, caldos tamén da de Ribeira Sacra, donde hai moitas checinerías, transformación de carne, etc. E todo isto fixo que curiosamente quedara crecido tanto o censo como o número de nenos nun concello, como vos digo, de alta montaña, que moitas veces non é doado. E depois queríamos aproveitar os recursos endóxenos. Dice Vilariño, temos a experiencia dos nosos maiores aí, cando eles tiñan eses castiñeiros era por algo, non era unha planta ornamental, non era un árbol para adorno, era de subsistio.
subsistencia. Entón, aproveitemos as novas técnicas que temos para traballar os nosos castiñeiros, para transformar o noso produto e podemos sacar unhas rendas boas, un traballo moi digno e a parte estamos facendo un traballo moi bon, tanto a sentar poboación, podemos reivindicar o noso territorio, podemos proteger o noso territorio e a parte estamos xerando emprego. Para todo isto, conservación da paisaxe, patrimonio natural e cultural, pensamos que é algo vital a hora de comenzar o proxecto, conservación da biodiversidade, das especies autóctonas que temos ali, diversidade xenética, tanto na gandería como na agricultura, e todo isto con novas tecnoloxías, novas actividades agroalimentarias, forestais, de comercialización, etc. Tamén, actividades turísticas a agradecer. Na propia cooperativa estamos xestionando moitas veces visitas de centros que veñen a ver os outros, como se traballa, como é recollida, como son os soqueiros. Nos facemos un secado xa industrial, non son cantidades moi grandes, pero facemos fora dos sequeiros tradicionais. Pero sí, moitas veces levamos as visitas aos sequeiros tradicionais que temos nas nosas vilas, onde temos os nosos outros, e dicirlle como secaban tradicionalmente as castañas para subsistir con elas todo o ano. Asentamento de outras actividades económicas ligadas á castaña, temos no noso proxecto, ainda non nos enrolamos, como poden ser as plantas medicinais, como pode ser a árnica, como poden ser os comestibles como os arándanos, como poden ser plantas aromáticas, a mel, etc. E despois, temos a sustentabilidade tanto social como económica. Estamos absorbendo CO2, estamos loitando contra o cambio climático, estamos loitando contra os incendios forestais no momento que as nosas parcelas empezan a estar cuidadas e empezan a estar limpias. Chamámonos Amarelante porque a variedade principal que temos no noso concello, atreveríame a decir que casi un 80% da variedade que temos no noso concello é da variedade Amarelante, aunque tamén, como dicía Vilariño, temos outras clases, outras variedades non menos importantes, aunque en moita menos cantidade, como pode ser a rapada ou a enxerta. E aquí, está un pouco o que é o proxecto físico onde adaptamos un antigo textil que estaba abandonado con fondos do BDR para facer o noso centro de transformación. No primer ano conseguimos 6.000 kilos de castañas, ou na penúltima campaña chegamos a 220 toneladas entre a que recolectamos nós e a que mercamos ás veciñas e o veciño do Concello de Manzaneda. Quedámonos unhas 150 toneladas máis ou menos son para fresco e transformamos unhas 70 toneladas. Pasa por un proceso primeiro de calibrado, depois deixamos o calibre adecuado para secar, imos a un sequeiro industrial, aunque exactamente con a mesma metodoloxía de secado que tiñamos tradicionais. Estamos falando de un sequeiro onde metemos uns 9.000 kilos de castañas cada 7 días e o secado o facemos todo con madeira da de boca aproveitada dos nosos outros, non vai ningún tipo de combustible fósil. A partir de aí pelamos esas castañas na peladora que fixe un artesán francés e unha vez pelada xa separamos para vender castaña seca dos nosos produtos ou a castaña pilonga e para facer fariña de castaña ou bica de castaña, doce típico das comarcas de Trives e Calderas que a bica, pois facémola tamén con fariña de castaña. Tamén, dentro do propio proxecto levamos control de calidade e envasamos todo nós con material todo reciclable, todo papel e, estamos máis ou menos vendendo preto de uns 20.000 kilos anos de castaña transformada. Os 70.000 que recollemos, que metemos no sequeiro, temos que deshidratala, quitar o peso da auga, quitar allí as dúas peles que teñen, a da forralla de dentro, e temos que eliminar a que sale rota, a que sale con coco, etc. Por lo tanto, a cantidad que se vende é moito menor que a que pasa por arriba.
O valor ambiental, un dos principales valores da cooperativa, como vos comentaba antes, pero a parte disso tamén temos unha acción comunitaria que pensamos que é moi importante. O proxecto desenvolve a nosa actividade ao tempo que intentamos acercala tamén moitas veces o asociacionismo e cooperativismo da contorna e incluso de traballos que facemos con a universidade. Temos entrado en varios proxectos operativos xunto con a Universidade de Vigo, xunto con a XP Castaña de Galicia, xunto co Centro Tecnolóxico da Carne, Ourense, co cal, estamos agora co segundo grupo operativo, co cal fomos premiados e desenvolvendo o segundo proxecto. Dentro dos campos de traballo ambientales, podemos ver este que fixemos ca o Vigo, que a Escola de Tempo Libre tamén da Universidade de Ourense, e cunha asociación cultural de Concello de Mazaneda, a Rebusca. Aí as alumnas e alumnos poderán coñecer en profundidade o que somos outros, como se traballaban os outros antigamente, sensibilizar as alumnas e os alumnos sobre o valor ambiental importante que facemos na cooperativa, preservar unha paisaxe autóctona galega que pensamos que é vital, e tomar conciencia tanto do valor cultural, social e ambiental dos outros. Non podemos mirar un castiñeiro solo como un recurso económico. Explicou moi ben antes o Vilariño falando do que é un castiñeiro en sí e dos beneficios que aporta. A menos dun kilómetro da cooperativa temos o castiñeiro catalogado máis antigo de toda Galicia, con máis de 1000 anos, o castiñeiro con mariños. E penso que de todo iso que temos que poñerlo tamén en valor culturalmente. Os cativos, as cativas do Concello celebramos actividades como pode ser o Samaín, recuperando unha festa tradicional propia da Galiza, onde aprendemos a técnica do baleirado e aproveitamos para vender o noso produto, decorando as cabazas tamén cas castañas. A visita do Pandigueiro tamén, onde baixa da serra de Queixa, da serra de Manzaneda, Leandro Lamas, o ilustrador, Arno, que foi o que nos cedeu para a propia cooperativa de Buxo, e aí fizemos actividades con nenos de Lecer, e aparte preparamos unhas castañas cociñadas para que leven para a súa casa, e temos socios e socias da cooperativa traballando cos cativos do Concello. Os valores que promove a cooperativa xa foron antes tratados, pero temos un carácter social moi marcado, queremos deixar moi latente da sitio onde vamos, un apoio mutuo entre as socias e os socios. Así demostramos, levamos 5 anos traballando os días libres e os festivos para a cooperativa. E hasta aquí a minha intervención. Non sei se temos 4 minutos para poñer un pequeno vídeo dun premio que nos deron de fomento ao cooperativismo fai 2 anos, e que, penso que é un xesto bom poñerlo para que podedes empezar o que dentro da cooperativa intentamos transmitirvos a todos. Entre os obxectivos desta cooperativa de explotación comunitaria da terra está a posta en valor dos recursos endóxenos e o asentamento da poboación. Pretenden crear emprego tanto para as persoas cooperativistas como para o municipio, baixo os principios de sustentabilidade e xustiza social. Agraria e desenvolver o medio rural a través dun modelo baseado nos principios da economía social. Un modelo que apoie e complemente as respectivas producións, cun efecto de aproveitamento e multiplicación de recursos, con capacidade de fixar postos de traballo na zona e recuperar superficies en abandono, recobrando así o equilibrio tradicional.
orde social e cultural, de dignificación do traballo no medio rural e de mellora da calidade de vida. Están empeñados en gañar a batalla ao lume e manter os estándares de producción ecoloxia. A mellora ecolóxica, ambiental e paisaxística. A súa actividade principal consiste na explotación de soutos para o aproveitamento comercial das castañas, incluindo a comercialización de castaña seca e fariña de castaña. Actualmente xestionan 30 soutos que integran un total de 419 castiñeiros. A cooperativa aposta e non os intermediarios o que máis se beneficie dos prezos da castaña. Amalgarte, que ten o seu nome a unha variedade moi apreciada de castañas, tamén promove a divulgación medioambiental e a promoción da cultura tradicional. Os socios e socias consideran que a actual situación de crise económica, ecolóxica e social demanda a posta en marcha de estrategias que redefinan as relacións de transformación social que promove a volta ao medio rural, a solidariedade xeracional, o desenvolvemento comunitario e participación social, a autoxestión e o apoio mutuo. Sinto o tema do son. Sentímolo nós. Nada máis darvos as grazas ao GDR e a todos os que están. Pois, gracias, David. Despois, iso, convidarte ao final a mesa redonda que tenemos, que supoño que poderemos falar algo máis sobre isto. Ahora pidolle a Daniel Sánchez, que é o representante da empresa Foresga, que suba un momentiño para proceder coa súa exposición. Entre sube Daniel, decir que é enxeñero forestal, que representa a empresa forestal Foresga, e que é unha empresa que traballa fundamentalmente por todo o territorio galego. Eles, ademais, foron que nos puxo en contacto coa vídeo, coa Comunidade de Montes de Baroña, que pola mañá tuvo aquí a súa exposición. Como traballan por todo o territorio, seguramente son moi coñecedores de casos de boas prácticas. Daniel, por favor. Hola, boas tardes a todos. En primeiro lugar, agradecer ao GDR que nos convidara a estar aquí con vos hoxe. Como ben explicou na presentación, pois a nosa empresa desenrola a súa actividade no medio rural galego. Por lo tanto, temos moito coñecemento dos problemas e dos retos que se presentan a nosa comunidade no futuro. Fundamentalmente, o que se falou hasta ahora, este día, envellecemento, abandono, falta de opcións laborais, etc. Entón, consideramos que unha das solucións a estes problemas, sin dúbida, son a posta en valor dos recursos das zonas, tanto paisaxísticos como culturais, etnográficos, etc. Como se explicou, a parte das obras e proxectos meramente forestais ou medioambientais que facemos na empresa, temos levado a cabo tamén moita actividade neste sentido de iniciativas de fomento de tipo hortelacerismo, áreas recreativas, etc. Sobre todo levadas a cabo por conta de montes veciñais e mancomuns, comunidades de montes veciñais e mancomuns. Estas actuacións fundamentalmente se levaron a cabo con fondos procedentes de entidades de administracións públicas en base a subvencións e tamén unha parte importante a partir de fondos procedentes de ingresos que xenera o propio modo polos seus produtos. Xa que polo visto mañá había bastantes comunidades de montes veciñais e demais, quería facer un inciso no tema da financiación importante, sobre todo ter en conta que a administración, segundo a lei de montes, se tiña que estar en 2016 os convenios que teñen suscritos as comunidades de montes veciñais se tiña que estar cancelados ou finalizados. Desde entón ainda non se fixo nada, pero últimamente a administración sí que está avanzando moito nese punto, entón é algo importante a ter en conta a hora de financiación, sobre todo da hora de que as comunidades xestionen os seus ingresos pola súa propia conta. Entón, aí temos unha oportunidade de financiación sin pasar pola mão da administración, quero dicir. Porque, parte do que se falaba mañá, un grande problema para estas iniciativas era o financiamento.
Vale. Bueno, como vos falo, unha fonte importante de financiación son os propios produtos xerados polo monte. Pero para que isto teña unha continuidade, que sexan constantes no tempo, sen que se perxudique ademais o futuro dos mesmos, pois é importante contar cun proxecto de ordenación, un plan técnico de xestión que nos regule un pouco os usos no monte. Falamos antes da Lei de Montes, pois neste caso tamén a Lei de Montes obliga que a partir de 2020 que todos os montes veciñais en común, parte de propiedades particulares, conten un proxecto de ordenación ou de xestión forestal, gestión das superficies e demais, outros tipos. Estes proxectos, pois, se non se conta con eles a partir dese 2020, as comunidades non poderán nin cortar madeira, nin o que é máis importante do que estamos falando, acceder a axudas ao desenrolo rural. Vale. Entón, o proxecto de ordenación sabedes que é algo moi importante a ter en conta. En primeiro lugar, facilita o doble objetivo de obter uns ingresos constantes ao longo do tempo, a vez que non esgotamos eses recursos que nos producen eses ingresos. Entón, é importante facer un proxecto de ordenación ben pensado, que este ben regulado todos os posibles usos que lle queremos dar a ese monte, todos os aproveitamentos que queramos dar. Moito tipo de inversións non teñen por que estar recollidas aquí, por exemplo, unha ruta de senderismo non ten por que estar recollida en proxecto de ordenación, pero penso, por exemplo, en aproveitamentos de gando, vacún, cabalar, porco celta, eso sí que ten que estar regulado en proxecto de ordenación. É máis, o estar aí regulado en proxecto de ordenación vai nos facilitar moito as labores posteriores. Estou pensando sobre todo a hora de solicitar permisos. O estar aprobado o proxecto de ordenación e estar inscrito no registro de proxecto de ordenación de Galicia, Xunta de Galicia, moitas das solicitudes de autorizacións xa non hai que facelas como solicitud de permiso, sino simplemente unha notificación, porque o proxecto xa está aprobado e xa se considera que eso que tú tes pensado ou plantexado facer no monte tengo visto bo da administración. En certos puntos, pues, ainda así habría que pedir certos permisos, como pode ser a Confederación Hidrográfica, etc. Pero, bueno, facilita moito os traballos posteriores. Unha vez que, tendo claro isto, podemos pensar en que opcións podemos facer para dinamizar os recursos que temos. Pois o principal é ver un objetivo fundamental, ter un objetivo importante. Pero ese objetivo temos que valorar moi ben, porque hai casos de iniciativas que foron o traste porque se puxeron uns objetivos moi elevados. Por exemplo, pensar en que, vale, eu quero facer algo, montar un negocio que me consiga, que me produza 10 postos de traballo. Igual 10 postos de traballo para empezar é moito. Pues vamos a empezar polo baixo, pues, por exemplo 2, e ver que se iso é viable, e aí podemos ir aumentando a consecución dos objetivos. Entón, para iso eu vou contar ao principio un estudio de viabilidade da iniciativa. Podo vos comentar algún exemplo. Bueno, en principio, claro, a idea era que viñera o vídeo o presidente da Comunidade de Montes de Baroña que presentara a súa experiencia, que, como viches esa mañá, é moi rica. Eu simplemente, bueno, podo comentarvos outro exemplo, ainda que non estén aquí presentes os responsables. Xa fai uns cantos anos na Mancomunidade de Concellos do Ribeiro, que engloba Carballiño, Bourás, Leiro e Ribadavia, fixeron unha serie de rutas de senderismo entrelazadas entre sí, conectando áreas recreativas, aproveitando os recursos patrimoniais e culturais, incluso paisaxísticos da zona. Todos nos acordamos de Penacorneira, por exemplo, co objetivo de atraer xente aos lugares. Ese proxecto, despois de todos estes anos, podemos decir que sí que tivo un éxito importante. Non en canto a consecución, por exemplo, de aumentar a renda per cápita da población da zona, porque seguramente non, ou crear moitos postos de traballo, pero a idea básica era atraer simplemente xente á zona. Xente que quedara nas casas rurales do lugar, que consumira no bar dos pueblos, que comprara nas tendas, etc. Entón, isto é un exemplo a hora de
pensar ben o que vamos facer. É dicir, por exemplo, no tema das rutas de senderismo, pois non basta con coller un camiño antigo que xa na aldea, desbrozalo, poñer unhas señalizacións e xa, non? Hai que ir moito máis alá, porque simplemente con eso seguramente a xente non ven. Haberá que intentar, por exemplo, facer rutas de senderismo circulares, que a xente non teña que coller dous coches para ir dun punto A a un punto B, senón que comecen e rematen na mesma zona, simplemente con un medio de transporte xa te solucionaba. Intentar que pasen por as aldeas, para que esa xente de camiño que vai, pois o que falamos, consuma nos bares, consuma nas tendas. En definitiva, pensar moi ben o que se vai facer para que teña un sentido e que renda nas zonas. O que intentamos facer é eso, dinamizar as zonas, de producir uns beneficios aproveitando os recursos que temos. Experiencias que temos tamén na empresa, pois compañeros meus na zona de Lugo teñen feito con outras comunidades de monte, pois todos se nos acordan de ter regando tanto Cabalar como Bacún, incluso Porco Celta no monte. Esas iniciativas a día de hoxe van bastante ben, teñen futuro. Outras pois simplemente montaron na comunidade de montes, pois xuntar 20 ou 30 colmeas, despois intentar vender a súa produción, empezando sempre a un nivel baixiño, tamén o que se falaba mañá, comentaba tamén o vídeo. Moitas veces hai que abrir o mercado primeiro, entón vamos a empezar de pouco, vamos ir presentando o noso produto a xente, outras veces incluso de balde, para que se vaya interesando por o noso produto, e despois xa intentalo vender. E unha vez que vendamos, que teñamos beneficios, pois xa podemos empezar a aumentar un pouco esa producción. Bueno, esta sería en principio a miña presentación, xa de principio, iba a ser breve por o tema de que me iba a acompañar o vídeo, pero con isto finalizo. Bueno, foi moi breve, pero nada, moitas gracias a todos os participantes. Estos días últimos con o vídeo que avisamos con 3 ou 4 días de antelación para que puidera participar por aquí. Gracias, Daniel. Ahora pedimos aos que participastes que subades arriba e facemos unha pequena mesa redonda e unha quenda de preguntas que seguramente queran facer. Bueno, mientras se incorpora José Luis a mesa, non sei se por parte vos hai alguna pregunta a calquera deles das súas intervencións. Algunas veces pode ser eso ya por el vídeo. De todas formas, sería oportuno sempre decir que as preguntas difíciles que as fagan hacia aí acaban e vai ser nada porque se nos deu o caso de as comunidades que queren plantar castiñeiro. Todo o tema das estillas quería saber un pouco a opinión, porque incluso hai viveiros que non aseguran que a planta que teñan o problema este libre do problema de espina. Entón, non sei se desde a vosa DGP tenéis unha valoración no sentido de é correcto empezar a plantar agora ou é mellor esperar que este un pouco máis evolucionado o tema das espillas, por o tema de non espallar todavía máis a plaga. Vamos ver, é unha preocupación grande porque é un tema novo. Supoño que debemos empezar por o principio para que a xente que non coñezca o tema. O que lle chamamos a vespilla é unha vespa do castiñeiro pequeniña que parasita o que é a planta e o que fai é ovopositar, vou dicir o ciclo así de forma rápida. Todos anden con características de ovoposición, por decirlo así de unha forma sinxela, todas son femias, todas poñen ovos, todos os insectos. Poñen entre 100 e 200 ovos ao ano. Vamos pensar que son 100 viables. Ao poñer 100 ovos, chega un insecto xa aquí, o ano que ven hai 100, e o segundo ano xa hai 10.000. Co cual a preocupación é tremenda. O único que se pode facer contra eso é outro parásito que é un antagonista. O malo sería o Droiocosmus coryphilus e o bo sería o Torimus sinensis. Son insectos que viñeron os dous de China e que xa no ano 1941 pues, apareceu en Xapón, despois pasou a Italia no ano 1990 e pico, declarouse no 2002, foi cando se enteraron, e o que fai é ovoposita no mes de maio e xuño, queda aí nunhas agallas, salen unhas agallas na folla do castiñeiro, desenvolvese despois
o ano seguinte, por tanto, o oposita este ano e o ovo deste ano non eclosiona hasta o ano que ven, non o vemos hasta o ano que ven. Entón, dicir, chegou este ano o castiñeiro? Non, non me chegou este ano, chegou un ano pasado. Entón, dai ven a pregunta del. Esa eclosión faise nun momento determinado cando se dan as condicións de que a planta agroma, saca a yema. O ir medrando a yema, volve a convertirse en larva, pasa a fase larvaria, a fase de pupa, e despois volve a ser adulto. E bota 10-11 días en fase adulta e volve a iniciar o ciclo xa sin aparearse. Entón, donde pode estar o problema? En que cando reproducimos planta nun viveiro, esa planta non a fixeran cunha malla de insectario protexendo a de postas. Se non a protexeron de postas, como ben dice el, pode nos vir infectada con Dryocosmos coryphilus, ou sea, co malo. E despois eclosionanos xa unha planta que non foi culpa nosa, ben do ano pasado, dicir, de onde viría este ano? Non veu este ano, xa foi do ano pasado. Entón, a nivel de espallamento non te preocupes porque está espallada por o 90 e pico % da superficie de Galicia. Non hai máis que espallar. Entón, non hai máis que espallar. E agora o que tratamos é de que un pouquiño os torimos autóctonos, que hai algún como algún deses dos carrabuxos que todos conocedes dos castilleros, tamén parasita, pero non é especializado en eso, co cual é un obreiro pouco especializado que avanza pouco no traballo. O gran especialista é o Torimus sinensis para parasitar esas larvas, e o bo que ten é que o Torimus actúa dunha forma determinada, que é solo é as femias, cando soltamos un vial, dependendo se ven de Italia ou Francia, ten aproximadamente 20 e pico femias e 14 machos. Ese é un vial, soltas un vial nunha zona, outro vial cerca, van por 2 viales por zona, e eses apareanse e o opositan na agalla, nesas boliñas que ten, generalmente unha fase de ovo ou de insecto dentro. É moi importante que os produtores estén atentos a eso, por unha cousa moi sinxela, porque cando falamos de moitas variedades, hai variedades de cedo e variedades tardías. Imaginemos que unha variedade de ventura nunha zona da baixa agroma hoxe, e unha variedade longal nunha zona alta agroma dentro dun mes. O insecto vai co ciclo evolutivo da planta, co cual hai que soltar o Torimus antes aquí, na de ventura, que arriba na de longal. Para facer isto, a preocupación principal que hai é que se sepa como facelo, porque en fase adulta teñen moi pouca duración de vida. Entón, temos que cando está en fase de aproximadamente 1 centímetro o que é a brotación do castiñeiro, poñernos en contacto con este señor en Italia ou Francia, ou agora eu espero que aquí, porque teóricamente está en Traxa, Areiro e Lourizán xa facendo insectario, pero non é un insecto que se pode reproducir dentro. Pódese coordinar o que é baixo luz e temperatura a ovoposición, e mantelo baixo temperatura para despois facer solta, pero non nos damos criado en granxas, senón que hai que recollelo en campo. Entón, con 1 centímetro aproximadamente de yema, poñémonos en contacto contigo e dicir, vaime facer falta Torimus para tal fecha. E despois traerlo con temperatura aproximadamente de 4 grados e facer a solta cando este entre fase de ovo e fase larvaria, aproximadamente cando ten entre 2 e 4 centímetros de longo o que é a folla do castiñeiro. Por que vos digo todo isto? Porque quero concienciar a xente de que isto non é soltar, e logo porque non soltaron antes. Non, porque se o Torimus sinensis non ten Dryocosmos coryphilus, morre. Porque é único e exclusivo parásito de Dryocosmos coryphilus. Por tanto, non se pode soltar antes de. E despois vai a pasar unha cousa que vai a rebaixar o que é o Dryocosmos coryphilus, pero vai a provocar dentes de serra. Cando haxa moito Dryocosmos, soltamos Torimus, o Torimus rebaixa o Dryocosmos, o malo, e cando non haxa Dryocosmos volve a rebaixar o Torimus e volve a incrementar o Dryocosmos. Me explico? As plagas non son turistas, veñen para quedarse. Entón, eu seguiría plantando. Home, tratar de que esta señora, que é viverista, sea o máis honrada posible, me dé a planta de mellor calidade, e entonces establecería tamén un compromiso, é dicir, se me vas a cobrar X por toda a planta que che compro, se hai tantas marras, oye, mas tens que repoñer. Se me das isto, vou te denunciar, dame un papel de venta. Por tanto, que temos que facer? En principio, contactar con viveiros autorizados que cumplan os plans de sanidade vegetal. Para iso hai 2 departamentos de sanidade vegetal da Administración Autonómica máis un estatal.
Un pertenece ao Ministerio de Agricultura, que agora separan en dous outra vez, porque agora a agricultura vai por un lado e o medio ambiente vai por outro, no Mapama antigo. E aquí hai o Departamento de Sanidade Vegetal, que eu contactaría con el de primeiro, que está dentro da Dirección de Agropecuaria de Belén, e hai outro que é o Departamento de Sanidade Forestal, que está dentro da Dirección Xeral de Montes. Os dous teñen competencias, un no que é investigación, leyes e tal, e outro en aplicación de soltas. Entón, contactar con eles, pero contactar sempre con xente seria e pedir responsabilidades. Eu creo que iso é o principal. Ahora, eu seguiría plantando, con os criterios ordenados, pedindo planta boa, adaptada á miña zona, decir, mirar que suelo, mirar poñer a planta non poñería máis que decir, oye, se é unha hectárea, pois poño 80%, como decía antes, dunha variedade e 20%, se hai castiñeiro xa de vello ali, xa eles autopolinizan e despois fan polinización tamén. Pero se non hai ningún, axudarlle, poñelos por fileiras e columnas para lóxicamente, despois apañalos separado. Se podo ir poñendo puntos de auga, vanme fallar moito menos. E despois unha cousa que sí que quero deixar clara, porque seguro que non me vades preguntar, que aquí vixo buscar de ricos a todos e nadie me preguntou de rentabilidade, que para min é importante. Dicir, o castiñeiro non é pos netos. Se a planta é boa, se o terreo é bon e o vamos cuidando, aproximadamente nunha hectárea, un marco de 10 por 10 de 100 castiñeiros, máis do 50% ao segundo ano están dando xa algún ourizo para ver como é que está. Temos aquí, non moi lexos daqui, soutos con 13 anos e dando 5.000 kilos hectárea. Quero dicir con isto que se multiplicamos eso por 1,50 € que ven tendo de media nos últimos anos, probablemente non teñamos, e non vou a falar de viño, pero probablemente non teñamos ningún produto que a nivel de rentabilidade, ou sea, deixar cartos no bolsillo, ingresos menos gastos, e tamén co tempo de ocio que nos pode deixar, que é importantísimo, porque moitas veces o medio rural, a vaca come todos os días, o castiñeiro non, Davide pode estar de vacacións, además os castiñeiros están aí, se tuvera que ir ver a vaca, igual ya comió o lobo ou a ovella. Entón, ese tempo de ocio para a xente xoven eu creo que é moi importante, porque a dignificación do rural non é solamente diñeiro, senón que é calidade de vida, cada un que aprecie como queira, cunha semana de vacacións, cos nenos na playa, ca muller non sei en donde, ou como sea. Eu creo que cada un temos que buscar cousas que nos fagan felices no que podamos desempeñar. Cando eu vexo un pintor que vive da pintura, digo, oi, aleluya por ti, que vives do que che gusta, supoño. E iso é importantísimo hoxe en día, e podedelo facer. É para animarvos a que faledes, porque senón parece que só falamos nós, e corredes un riesgo enorme de que falemos do que queremos que é bon e non sei o que vos interesa. Como teríamos que facer para, por exemplo, uns outros a ser productivos? Para plantar un xouto de novo. Se xa os tes. Sí. Para... Por exemplo, ahora estou restaurando meu pai era da zona de San Juan de Río, unha aldeiña de Soane, de Alba. Sí, sí, de... E vamos a restaurar aquí unha casa, con as irmás, e aí temos un montón de soutos para aquela zona. Entón, bueno, pues a saber como teríamos que volver a... Eu creo que podo deixar a David para non ocupar, porque eles restauran e... Claro, nós podemos che dar o noso exemplo, pero bueno, o que sabe, nós empezamos, de feito, unha das socias da cooperativa de San Juan de Río, de Mecella. O que empezamos é, primeiro, mirando os outros todos, o traballo que hai que facer en cada un deles. Algúns estaban, pois, bueno, veciños que levaban ali as ovellas ou as vacas, algúns estaban limpos, outros, o sea, había tordos máis altos que os castiñeiros. Primeiro todo é limpar todo iso. Depois hai que mirar a afectación que ten de chancro ou non, para o momento de empezar a deboucar, hai que tapar feridas, haya chancro ou non, senón xa se pode ver. E, bueno, pois mirar as polas que están ben, as que están mal, como está de inxerto, todo ese traballo, non? Avisar se hai incidencia de avispiña, non? Ali chegou o ano pasado, estando fixose latente, creo que era das últimas zonas que quedaba sin chegar, dicían que era resistente, que non resistía a altitude, adaptouse perfectamente, porque temos xa todo pagado. E a partir de aí, na plantación nova, sí que eu penso xa que hai que analizar, mirar a variedade que mellor se adapte ese terreno e todo, porque, bueno, os nosos avós tiñan ali os seus outros, pero hoxe penso que podemos mirar moito máis alá mirando variedades que teñen maior saída comercial, etc. etc.
Pero, bueno, non sei, eu penso que iso é xa. Eu non sei, para poñer un exemplo, se teño castiñeiros de moitos anos, o que teño que primeiro é observar o castiñeiro non é unha cepa que podes estar máis familiarizados aquí, pero o castiñeiro é como calquer árbol. E máis aínda el pídeche de muca. El xa pide. É dicir, se o castiñeiro che dá castañas boas e abundantes, non tens que tocarlle. Unha de muca podémola facer aos 15 anos, aos 20 anos, aos 40 anos. El vai pedir cando. Se teño que facer unha de mouca agresiva, Perdona, Vilariño, unha de mouca. a de mouca é a poda fuerte, cortar as ramas cando son moi gordas. Cando vai a rama bella e me dá castañas pequeniñas e poucas. Que entón a árbore vai cansada, vai xa tirando a madeira e xa non queda, ese é a de mouca. Despois é que hai podas de formación, podas de saneamento, hai. Entón xa vamos a esa de mouca de recuperación. Entón, eu o que faría é, se é posible, facela. Vou a ser moi breve, seguro que habría que falar máis, pero facela no momento en que apañei xa as castañas e antes de que caiga a folla. É o momento que cicatriza mellor. Nun día que se é posible que non chova, que este seco, para que non haxa residuos que arrastre a auga. Unha vez que eu mire a árbore, vou a facela en 2 anos, se é o castiñeiro moi vello, en 2 anos consecutivos ou en 2 anos alternos. Corto a mitad do castiñeiro este ano e deixo po ano que ven ou dentro de 2 anos a outra mitad. Sempre hai que deixar un tirasabias, porque nunha de mouca agresiva, onde corto ramas moi gordas, corro o risco de que algo faga mal. E despois de facer cada ferida, lóxicamente, o que teño que pensar é ferramenta desinfectada. A desinfección, podemos falar aquí de lexivio ao 50%, eu diría que mellor para min iría o alcohol ao 70%, porque o alcohol ao 70% non oxida a ferramenta e desinfecta. E despois ter unha pasta selladora antifúnxica total. Por qué? Porque as feridas que lle fagamos ao castiñeiro, cada ferida hai que reparar e sellar con antifúnxico. Se non entra alguna enfermedade. E despois, dentro de, se fago con pasta moi dura, vou adentro dunhos días por calor ou por frío mirar, refacer as gretas para que non entre, porque nós pensade que as plagas vémolas, pero as enfermedades vemos a consecuencia delas, co cual cando entra o mildio aquí xa entrou, non a vemos, o mildio non o vemos as consecuencias do mildio. Pois no castiñeiro pasa igual, cando o chancro vemos xa é tarde. Se hai afectación de chancro antes, hai que intentar limpiar desde a parte sana hacia a enferma, e despois desinfectar. Se non tuver outra cousa, pois meto un sulfato de cobre, pero cuidado, non todas as cepas do chancro son iguales. Algunas non lles fai nada o sulfato de cobre, pero se non tuver outra cousa, sulfato de cobre moi cargado cunha pasta e cun pincel, facendo todo o que poda na ferida que lle fago o castiñeiro. E dentro dun ano ou 2 anos, cando rebroten esas, corto as outras. E xa vou seleccionando nas ramas esas, se teño unha poda en vaso ou en eixe central, depende, vou seleccionando esas ramas que xa vai tendo, pero sempre que lle quite un chupón, unha rama, sempre desinfectar e sellar. Sempre. Hai algún tipo de centro que faga formación, non sei se desde Si, hai un que a IXP pensade que somos uns bebés a nivel de marca de calidade, estamos traballando desde 2010 e conseguimos moitísimas cousas. Unha delas foi que, por exemplo, dentro de Guísamo está Tonecho, que era asesorante do director de Montes, está el dando formación en poda. Eu pedinlle que por lo menos as escolas da administración autonómica que den algo do que salga, que formen podadores de viña, que formen podadores de castiñeiro, que formen xente que fai falta para aquí, enxertadores. Antes me preguntaba, que vou a responder ahora tamén unha pregunta que me facían aí en privado. Hoxe en día quere alguén enxertar un castiñeiro e moitos non saben. Porque o enxerto que se facía antes era casi todo de fendedura de coroa, pero de coroa é unha cousa moi agresiva e generalmente eses ocos que teñen o castiñeiro por o medio ven de podredumes en centos de anos por colarse a auga. Bueno, pois habría que enseñar a canutillo, o enxerto inglés, a yema en T ou en Y, o sea, cousas que se podan facer inverno a verán e que se axusten ás necesidades do produtor. Pero iso hai que formar a rapaces e rapazas. E iso estáse facendo, empeza a facerse. De feito, xa agora tamén en forestales temos moita relación xa con eles. De feito, algúns, supoño que estudiastedes por ali, dos que estades aquí, Rosa Mosquera está, por exemplo, de presidenta da Federación Agroforestal Europea,
colaboramos con ela. Antonio Rigueiro está na estación no Caurel, pero estudou de profesor e de profesor. En Santiago pois están Chenlo, que agora non é coordinador, pero está Ramón de coordinador de Ingeniería Química. O sea, vamos evolucionando en isto, pero temos que demandar máis. Porque senón, pensade que unha IXP é unha entidade sin ánimo de lucro. Os propietarios da IXP son os registrados. Eu son un vigilante, nada máis. Eu digo, isto está ben, isto está mal, isto é legal, isto non é legal. Pero si Vilariño anda petando nas portas, parece único todo o que lle preocupa isto. Entón, a administración non se movía antes. Pero agora xa todos colaboran con nós, absolutamente todos. E entón, iso tedes que seguirlo demandando. Eu estou dando charlas de formación en absolutamente todas as escuelas, e casi todos os anos, en Becerreá, en Pedro Murias, en Boqueixón, en Ponteareas. O sea, son cousas que o que hai que crear é un xermen. Isto non se trata de que aquí veñades e aprendades. Trátase de que veñades e seamos capaces de crear un xermen en vós que vos faga o que se chama ahora emprendedores. Bueno, pois que vos faga algo deso. E que vos seades capaces de aproveitar o que tedes. E entón, hai algún centro? Sí. Antes me preguntaban, aí ao fondo, dicir, para facer un enxerto, non é tan fácil hoxe, non queda esa xente que enxertaba, porque moita dela falleceu. Queda ahora xente xoven, pero sí que hai profesionales. Home, nós trouxemos aquí a Galicia o probablemente o mellor profesional de enxerto, porque ese estaba facendo 1000 enxertos día. Pero claro, ese tío para traelo hai que ter recomendación e pagarlle moito. É un portugués francés que está enxertando en Chile, por aí. Nós temos contactos con todos lados. Pero eu pretendo que Lourizán, que é o que leva, por exemplo, para coller as púas, que me preguntabas, ten o que é os dous centros de xermoplasma de Galicia, donde están variedades autóctonas. Pois que seamos capaces, xa o conseguimos desde a IXP, que en Becerreá xa poñan 16 variedades tamén, para que despois este señor ou ese señor, baixo unha petición previa, é un orden establecido, solicite puga de amarelante, puga de longal, puga de garrida, puga de negral, da que sea, e lle faciliten dunha maneira ou doutra. Por qué? Porque senón vas a ter que pedir puga a Davide. Ao mellor, se queres amarelante, e preguntarlle, oye, teño que pagar xa algo, cando che podo coller, como é? Senón non tes puga. Porque hasta ahora, pensade que hasta que se pedimos e conseguimos meter desde aquí, desde Galicia, que foi a miña única teima que lle puxen cando me pediron estar aí no sector, que me axudaran a separar forestal de froiteira, conseguimos de aquí para toda Europa meter o castiñeiro no CM de froitas e hortalizas. Si non, o castiñeiro era outros aprovechamentos del bosque, outros frutos del bosque, un aproveitamento non sabía se forestal. De feito, fixadevos que hoxe non se sabe se é un froito de casca, non está subvencionado como froito de casca. Se é un froito seco, eu diría que non, pero trátano de froito seco, porque ten máis do 50% de contido en auga. O sea, ainda non está moi claro. Estamos falando que conseguimos no 2008. Entón, pouco a pouco, entre todos nós, temos que ser capaces de ir solucionando estas necesidades que tedes. E para iso, a min, a Paco, a Davide, a esta empresa, a esta rapaza, entre todos temos que ser capaces, porque senón, ao final, dadevos conta de que o que falaba David antes, de conseguir cousas. Eu xa vou vello e seguimos cos mesmos problemas de cando eu era un. Isto non ten arreglo, vaise toda a xente do campo, vaise... Bueno, pois teremos que facer algo, porque é que senón a culpa será de todos. Entón, algunhas veces o administrado, se a mí me deixades mandar na vosa casa, oi, eu vou fazer o que me dé a gana, é contentísimo. Ahora, se me pedides, mira, eu non quero que me arregles a acera está ben, arreglamos o bache da carretera, ou ao revés. Pois ao mellor, igual hai algún administrado que tamén dice, os políticos son todos non sei que, pois igual hai algún administrado que non lo fai, ou non. Pois esas cousas é de colaboración. Simplemente as necesidades hai que detectalas. Para facer un plan de viabilidade teño que primeiro facer auscultar o enfermo. Se collo a medicina antes de ir ao médico, pois, oye, xa non pa que quero médico. Entón, vos sodes os médicos que sabedes a necesidade que ten a vosa zona rural. Que é mellor que vos. Eu, se teño pinos, non me veñes aquí con ameneiros. Eu necesito algo pós pinos que me está secando radiata, e ao ameneiro non teño problema, que non teño ningún.
Non sei se me explico. Esas cousas están, pero claro, levamos 4 telediarios solicitando, a IXP leva desde 2010. E é a única ferramenta que vos pode servir para facer unha reconversión, igual que se fixo a reconversión con Rías Baixas no Viñedo. Eso hai que implicar as comunidades locales, é dicir, un por si solo, decir, mira, teño unha vaca, tesme que traer aquí un pastor que costa un montón de pasta para que me quiten dos peligros do lobo. E dice, home, se forades máis, perdón, eso empezas así. Por qué? Porque todo necesita un orzamento. Entón, o que hai que intentar é definir necesidades e prioridades. E a partir de aí, dicir, eu como podo conseguir isto? Entón, unha chamada ao Distrito Forestal, unha chamada á Oficina Agraria Comarcal, unha chamada a Lourizán. Dicir, coño, aquí este problema existe porque se están chamándome moitos. Verdad? Igual co da Avispilla. Dicía, da Avispilla, eu teño, e pois chamo o Distrito Forestal e diga tes, porque senón parece que solo... Vou vos dicir unha anécdota. Eu levo peleando con isto desde o ano 2008, porque sabía que iba a chegar. E nas reunións no Ministerio, había 3 departamentos que agora multiplícanse outra vez ao separar os ministerios. Estaba o Departamento de Produción, o de Sanidade Vegetal e o de Medio Ambiente. Convencimos a todos os departamentos de todas as comunidades autónomas que era un problema real, que non se podía esperar. Pero, como a competencia do Departamento de Medio Ambiente dentro do Ministerio do antigo Mapama, dixo no. Invitámolos a ir, porque, como vos dixen, fixemos o Grupo Europeo, e no 2013, pois, eu fundar precisamente unha ponencia a Italia deste tipo, a Bolonia. E xe, vide con nós e vedes a zona de Emilia-Romaña como está, que baixou a produción en algunhas zonas 80%. Lo que veáis, vosotros nos fiamos. Non vou dar nombres, pero lo que veáis, vosotros viamos. Chegamos de Bolonia, volvemos a empezar ca cousa e nos dice, seguro que sois unos exagerados. E danche ganas de dicir, vai. Entón, eso todo temos que implicalos. Que o conselleiro, a conselleira, o ministro, o alcalde, non sei quen, vixo o problema e dicir, ven aquí, meto o pé neste burato a ver se isto está ben ou mal. Entón, eso para iniciar. E despois está a nivel de sanidade, Estación Fitopatolóxica de Areiros, sí? Pública. Pertenece á Diputación de Pontevedra, pero é pública, podese chamar. Non está Pedro, pero está a súa muller levando a dirección, Carmen. Despois, a nivel de xenética, eu tocaría Lourizán, para mí é o mellor, porque é unha referencia a nivel mundial. Se despois me fai falta algo local, pois tocaría o Distrito Forestal, porque de momento temos a gran suerte, que eu digo sempre, me dá igual que lle chamedes forestal que agrícola, o que temos claro é que desde que está metida no CM de froitas e hortalizas, vos podedes poñer castiñeiro donde vos dé a gana, sempre cando sea para froito, donde que irades, porque agora é unha froita. O que non vos van a permitir é un cambio de uso de agrícola para forestal, pero o castiñeiro, como é froito, dá igual que o poñades en forestal que nunha leira que foi de patacas. E entón, esas cousas que son normativas que se van pedindo son importantísimas. Falaban antes da lei de montes. Bueno, pois agora, antes, tiñas que falar co Concello. Se non había unha normativa municipal, iba a normativa xeral, se non o Código Civil. Pois agora os lindeiros xa tedes un anexo 2 da lei de Julio, da lei de Montes de 2012, donde tedes distancias para poñer os castiñeiros. Bueno, pois xa algo máis. Fixadevos que estas cousas algunhas veces son fáciles, pero teño que pedir permisos, o que falábamos ao principio. Bueno, pois iso temos que ser nós capaces de distinguir cal é o lóxico e o non. O que non é lóxico é que eu veña por aquí, e comentaba yo a Paco e a David ao principio, que me dá pena, porque eu conozco esta zona bastante ben, é que viñen aí por Rubiós, e que chegou o lume ás viñas, que arderon as viñas, que arda a casa, e que agora tedes a oportunidade ya, que non é a oportunidade, eu creo que a necesidade, de empezar a planificar outra vez que non volva a medrar eso o suficiente para que un señor maior non lle dé cun fouciño de rozao. Hai que limpiálo xa porque volvos a estar medrando, porque chegar a esta casa e dentro de 2 anos estás no mismo. Entón, estas planificacións se fan con programación. Estou copando isto todo, pero esta reflexión, como non preguntan, eu aproveito. No, eu creo que a máis da resposta a moitas das cousas que se falaron a mañán, cando estaban aquí os 5 ponentes da mañán, e que estaban con proxectos maravillosos, pero que pasa? Que temos que facer? Ti estás dicindo que de alguma maneira hai que mobilizarse, hai que demandar, hai que pedir, hai que saber que necesidades temos. Eu vou volver a facer abogado do diaño,
pero estamos no territorio máis arrasado do 2017. Eu creo que entre os ponentes que hai aquí, verdad, Xosé, ti dirásme, non hai moitas comunidades de montes presentes. Hai unha presente. Eu tamén. Dúas, vale. Eu teño que tirar para que levantes a man, porque senón non digo nada, pero dúas de, non sei cantas habrá aquí, 30 ou 40 en toda esta comarca, me parece que para reflexionar. A administración temos que pedir, pero nós temos que movernos. En fin, Camilo. Bueno, pues de luego antes de aquí lo da la conclusión de que hay que preguntar y tal. No sé si una pregunta, si un testimonio, como a los que me dedican a psicoterapia de grupo, aquí seríamos, no sé o qué, pero afectados anónimos por un montón de personas y tal. O problema es que mientras estamos aquí, o bueno, o eucalipto y todo lo que no debería, para mí, no saco lo que no debería, está retoñando y agarrando una virulencia terrible. Hablando de esto de, bueno, de los otros y tal, hay que, bueno, le he hablado un poco que no tiene nada que ver con, no sé si lo Che Guevara, que en la época de la descolonización, la guerra seria, Vietnam, decía, hay que crear 1, 2, 3, 100.000 Vietnams. Esa es la consigna. Una de la consigna hay que crear 1, 2, 3, 300 en 1000 solos, no sé. La pregunta, después de esta introducción rara, ¿qué pasa con paisano, entre comillas, normal, que solo vemos un fin de semana aldea, que tenemos castiñeros abandonados, que ahora de un montón de foro caso, de un pouco, pero bueno, como eu puedo decir, media dúcia de eu son unha parroquia de voluntarias, que están as neves, que tamén recibiu o segundo tema de Rubis. Este verano, nas miñas pequenas vacacións, intentan tamén, bueno, para empezar a topar un par de, bueno, misión imposible, o único que ven, que estaba retoñando, etc. Non sei por que se identifica con esta historia, pero a cuestión é que eu agora chego a casa emocionadísimo e digo, ostras, escuten isto, a mí o que me se me asusta é que non escute unha palabra burocracia, cando empezaste a decir, bueno, unha chamada tal, unha chamada do distrito forestal, unha chamada tal, digo, me estou desilusionando. Pero a pregunta é, un paisano que non pode, non quere, non ten o tempo para dedicarse a producir castaña dun sitio profesional, pues en modo que ten o seu traballo nun medio urbano, que se lo ven de semana ou en todas as ocasións, hai un xeito, ten unha forma de poder comercializar ou poder chegar ese produto a vos. É dicir, non sei se habrá que darse de alta en un tipo de registro, como de preguntame e pido disculpas, vin un mapa que tiña desde da ISP e entendí que, non sei se as neves, creo que podría en un momento dado apoyarse a esa comunicación, ¿no? A toda esa zona. Bueno, a preguntar un pouco por aí, é dicir, como eu podo chegar a casa e decirle aos meus primos, tíos, familiares, etc. Dicir, oye, merece a pena, ou mellor, pues, un fin de semana, en vez de facer outra historia, podemos ir ali, buscar a mi castiñeiro, intentar darle un pouco de xeito, podar, etc. Ou me conformo coa miña frustración, tiro valiente a ver os dentes, intento facer o que podo en solitario e pouco máis. É dicir, acabar entre a profesionalidade e ser un amateur total ou un despreocupado total, hai algunha vía? Ou pasa obligatoriamente? Me imagino que sí, a cuestión de que en que medida o medicamento da burocracia me vai afectar. Moi pouco. Isto está moi ben, francamente está moi ben. E é unha pena que debía ser obligatorio facer unha concentración parcelaria de paisanos, meter os todos juntos e que vos escuitaran, ¿no? Que vos escuitaran a todos vos e a outras persoas. Pero, claro, si logo falla a cuestión do papeleo, da burocracia, trabas e problemas para poder, non sei. No, se me permites que te interrumpa, no Castiñeiro non tens ninguna traba. Terás ao mellor nos tratamentos para que se permita tratar con avispilla ou avispilla con torimus ou así. Por qué? Porque os organismos biolóxicos, lóxicamente, requiren un ministerio da administración central. Pero para plantar castiñeiros, podar castiñeiros, para vender o produto, para comprar o produto e para desenvolver a actividade, non tes problema ningún. Para entrar na IXP, se te refieres a eso. Non, acabo brevemente. Non tampouco vai máis alá. Por exemplo, caso práctico, real, máis ou menos, bueno, que non sei que voy a compartir por algo aquí. Colles un saco, unha bolsa plástico que es esa, de castañas. E, bueno, se faz un agosto, faz un agosto, se non, bueno, pues si dá para o que sei, se non dá para poder hacer.
no hipotético caso de apañar 2, 3, 4 sacos, en vez de venderlo en negro, entre comillas, en unha frutería ou donde sexa, hai unha forma de poder, non digo tanto como dignificar ese producto, pero visibilizar un pouco, bueno, que eses cacos tamén arroben, é dicir, eu son un idiota, non sei, creo que tamén hai que pagar impostos, etcétera, etcétera, intentar facelo legal, porque, bueno, vivimos nun mundo, como, é dicir, a priori parece que está prohibido apañar castañas, perdón, castañas non, piñas, é dicir, na miña aldea actitudes surrealistas, hai xente que vai paseando con as cunetas, de paso que lleva colesterol, vai xuntarlas unhas cuantas piñas e logo, medio de noite, vai un saco de unha bolsa e as apaña, porque teóricamente está prohibido apañar piñas. Os esquíos son os culpables de todo, claro, como sobre todo Celtia, pues, o sea, é que tamén hai muchísima confusión, e como hai unha sobredosis de burocracia, eu, claro, xa que nin estou disposto a chegar a casa e plantear a batalla e decir, oye, o mellor podíamos vender esas castañas si sei que o que me vai a ir riba é un maremoto de problemas, trabas, burocracias, etc. Bueno, son moitas preguntas nunha, pero vouche tratar de resumir. A nivel de burocracia co tema de cultivo, produción e venta non tes ninguna. Outra cousa é que se estamos en Italia, Portugal e España, hai ventas en A, B, C, D, E, algo por aí, entonces, que ocurre? Oye, cuidado, aquí somos todos responsables, pero tamén eu digo que o primeiro responsable é a Agencia Estatal Tributaria. Eu tuve unha reunión, e teño todos os anos, co Seprona, co Grupo Roca, ca Agencia Estatal Tributaria. Por qué? Porque os roubos, se existen, é porque eu roubo castañas e chego a xunto de ti e mas compras, sin pedirme DNI nin procedencia. Porque se chego a xunto de ti e me dices DNI, dame aquí para ver onde tes os outros datos, despois chego xunto de Davide, chego xunto deste, todos me dicen que non, aquí se acaban os robos, eso xo garantizo. Roubarán 4 uvas, roubarán 4 castañas para comer, pero 200 kilos non nos apañan, porque lles costan traballo. O único problema que podes ter aquí para apañar castañas é que lle chegues ao souto da Viza e leves un pau, porque é dele. Nada máis, non tes problema ningún. Despois, o que temos que ser é conscientes de que os primeiros culpables de moitas cousas somos nós. E outros tamén é a administración, porque se a administración, eu lle digo a delegada especial de Facenda, dice, oi, sodes os primeiros que incentivades o fraude. Porque unha persona, e isto temolo falado a nivel de Parlamento, que na Comisión Parlamentaria ainda salquei un pouco este tema, é dicir, isto non é normal que tú chegues a Bruselas e che digan vender en B, pero tú estás loco, eso é imposible, digo, vente comigo. Si todo aflorara e tuvera unha tributación razonable, que cuidado, a tributación razonable tamén se pode facer, porque o imposto de sociedades non é o mismo para unha sociedade mercantil pura que pon a sociedade que ten un obxectivo social e económico como é a cooperativa que pode ter reducido ao 50% o imposto de sociedades. Ten outras cousas, ten fondos de reserva, pero que temos que ser profesionales. É dicir, se este señor ten unha bodega, dirijo a él porque o conozco, estamos moito xuntos, se ten unha bodega é porque se fixo profesional, porque aquí o primeiro que temos que empezar é non propoñer castiñeiros. É por preguntarlle a esta señora que queres que che venda, para saber que é o que me vas comprar, porque senón vou nos comer eu. Agora, problemas no castiñeiro non tedes ningún ni no vades a ter, porque todos van a ser facilidades. Con unha cousa que é tremendamente importante, que o que está xa está, recuperémolo. O que poñamos, se dura 1000 anos, nós non vamos estar aquí, queda por netos e por moitos máis. É unha inversión tremendamente rentable. Solamente vos teño que decir que algunhas veces non a necesidade agudiza o ingenio, senón que é a implicación social, a implicación familiar, a implicación patrimonial, porque o castiñeiro de Pumbariños pode ser tan importante como o castiñeiro dos 100 cabalos de Enna, que é unha das cousas máis visitadas de Italia, visitan máis que moitas catedrales de España, e é un solo castiñeiro. Cando nós nos sintamos orgullosos, como os catalás, de decir, soy ingeniero, pero soy pallés, entonces falaremos de outra cousa, pero temos que implicarnos todos. E para iso, a implicación ven de vivir ben. Se eu che digo que unha hectárea de castiñeiros en plena produción está dando de rendemento neto e ano entre 6.000 e 12.000 euros libres, pois podes poñer eucalipto, pero che vai dar 12.000 euros, como moito, ou 6.000 euros, no turno de corta en 12 e 15 anos. Tú elige. Se queremos unha sociedade democrática e libre, pois elegirás. Se a mí me preguntas baixo cuerda, gustan os eucaliptos? Non. Pero non vou falar mal deles.
Eu vou falar ben do castiñeiro. Aquí cada un temos que defender falando ben. Eu non vou falar mal da castaña X para prestixar a miña, entonces desprestixo a miña tamén falando mal do outro. O que temos que é, con estas charlas, que por eso son moi de agradecer, estar aquí e poder chegar nun día que esta rapaza teña un souto para que todos os que estades aquí o vaiades ver e digades, e vou perdonade por a vulgaridade, joder, isto podo facer eu. Pero para iso va de a Manzaneda, pero para iso va da Serra da Pradela, e que tédelo a 50 km de Verín, 4.000 e pico hectáreas de castiñeiro en continuo. E mirade as casas e os coches e non lle preguntedes nada máis, a ver de que viven. A 900 e pico metros de altitud. Que ocorre? Que cando ves por aquí o que non dá un limón, o limón Berna que exportábamos fai anos a montós para Brasil, fundamentalmente para as queiperiñas, pero é que está abandonado. É dicir, algunas veces somos tan ricos, porque Galicia produce de todo, que abandonamos cuestións económicas. Por que? Porque ao mellor non hai unha necesidade tan acuciante como pasar ao lado de Portugal e xa non fai falta a raya, pero vemos que ao lado está limpio e teñen un castiñeiro. Noutro Penedo, e no medio do Penedo hai unha oliveira. E vamos a Valpasos e teñen unha cooperativa de viño con capacidade para 9 millóns de litros e unha de aceite que está producindo 3 millóns e pico de litros ano. En Valpasos. Pero tuveron necesidade. Viñeron aquí a Monterrey a facer desgroma no ano 2000 e pico para invertir nos castiñeiros na Serra da Pradela e hoxe dannos envidia a nós. Pois eso hai que poñer exemplos aquí. Cando vamos por aí, verdad que vemos unha planta bonita e dice, vou na levar, que esta gustame. E polo lado, e vencho o veciño ou veciña, oye, tesme que dar unha desas, iso non fai falta que eu vos este pregonando aquí as bondades da castaña. Tedes que decidir a vos unha vez que esteñades convencidos con un exemplo. É cuestión de querer, O problema que temos nesta zona, en outras zonas, especificamente na zona sur de Galicia, é o minifundio. Ainda que hai xente que queira tiña ideas e queira facer cousas, encontrase con moitos problemas. Porque para facer un souto de castiñeiro, non sei quantos castiñeiros é un souto. E os que quepan ou... Para facer 400 metros, unha propiedade de 400 metros, A vida ten que saber disso. Sí, bueno, un pouco relacionado non ca pregunta. Eu penso que, bueno, o noso exemplo, nós temos soutos con un castiñeiro, temos outros con 20, e temos algún souto que hai 40 castiñeiros e noso só é o do medio, porque fai 40 anos o cambiou por unha vaca o veciño de non sei que. É complicado, claro que é complicado, entón eu entendo a preocupación. Entón, aquí un trociño pequeno, algunos non sabe nin o propietario, non sabe de quen é, está ali ou non. Había ferramentas que valían peso. Había aquí existiu Antegala, Sulfor, tiñan un réxime de participación moi bon. Agora non están. Pero antes eu penso que hai que buscar fórmulas. Asociación de propietarios, cooperativas. Nós nacemos dunha xornada como a que estades organizando aquí hoxe, onde vimos a Vilariño. Eu sempre tive en castiñeiro na casa dos papás, non son meus, son dos meus pais. Había 5, 6, 7 castiñeiros para o consumo da casa, non? Agora tamén é verdade que a xente, non no noso concello, que pode ver a nosa experiencia, hai moita xente que empezou tanto a limpar soutos como a plantar castiñeiros. Entón, fórmulas, darlle un pouco a cabeza, de fórmulas cooperativas, asociación de propietarios, etc. E depois a salida, non, eu teño, a saída da castaña, non sei, pero tamén se pode dar incluso outra volta e empezar a transformar. Hai, hoxe, no Courel, empresas que están transformando os seus produtos, teñen, non sei, unha 10ª parte menos de produción que a nós, pero transforman todo. Dende cremas ata cosméticos, cos taninos da casca da castaña, o sea, a castaña dá unha infinidade de produtos e un abanico moi grande de posibilidades a hora de transformar. E eu penso que o vital que é o asociacionismo, o sea, temos que xuntar. E moitas veces no micro salen cousas grandes, non hai que buscar. Dicir, bueno, pois aquí fai falta unha comunidade de monte de 500 hectáreas plantada de castiñeiros. E aquí igual é posible facelo, non sei, onde nós non, porque as comunidades de montes están a 1300 metros de altitud para arriba. É moi complicado, senón tamén sería unha posibilidade. Ali, nas comunidades de montes en altitude, pois temos pastoreo moi extensivo. Hai comunidades de montes, como comentas ti en Fradelo, en Portugal, vaya envexa, ver esas 4.000 hectáreas de castiñeiros plantados
o nivel de renda que deixa. Nos hoxe, con castiñeiros vellos de máis de 300 anos, e que levaban 4 anos sin traballar, para sacar un rendimento de 6-7 mil euros por hectárea non é complicado. A ver quen lle saca eso unha hectárea de piñeiro de eucalipto. Entón, eu penso que como oportunidade o castiñeiro penso que ofrece moitísimas oportunidades, e despois que esas oportunidades teñen que revertir sobre todo no territorio, que é do que se trata, que a xente que traballa que se quede no territorio a ocupalo, non traballar desde a distancia. E, bueno, como fórmula, o cooperativismo, non levamos 5 anos con ela, unha fórmula que estamos moi contentos, que nos funciona ben. Pero hai asociacións de produtores pequenos, que cada un aporta o seu castiñeiro, os seus 20 castiñeiros. Solo para complementar o David, pensade que se hai voluntad, a mellor concentración parcelaria que existe é o intercambio de fincas entre veciños. Porque senón metémonos en expedientes de concentración que levan a 15 e a 20 anos paralizados, porque cando lle dan a miña finca a Davide, ele protesta e inicia outro expediente. Entón, o que fai falta é vontade. Do que dixo de transformación é que tú non é o mismo vender 1000 kilos de castañas a 1 euro que vender 1000 kilos de castañas a 20 euros transformadas. Vender 10.000 kilos de castañas a 1 euro non dan para unha familia, pero vender 10.000 kilos de castañas a 20 euros dan para vivir unha familia. Non os teño de produción, pero é que teño as fábricas que están abastecendo a Francia, a España, a Suiza, aquí en Galicia, para comprar a castaña congelada e pelada para facer eu castaña en almíbar, crema, marrón glacé, o que queira. Por qué? Porque alguna das iniciativas dicen, claro, eu agora pelar 10 castañas dou un espelado, pero pelar miles de kilos, como espelo? Teño que comprar unha máquina que costa moitísimo, entonces o proxecto é demasiado ambicioso, e cando é demasiado ambicioso, termina por afogarte, porque fai falta financiación. E empeza cun proxecto baixo, e despois falas con Alibós, con Areán, con Cuevas, con Posada, vouche comprar castaña congelada, tráeme hoxe 1000 kilos, para o mes que ven outros 1000, xa fago eu o meu produto. Son cousas que están, a solución está toda aquí, no tema de castaña, que fai falta simplemente información e despois ser profesionales e dedicarse un pouco a él. Por orden, Begoña. Falando, nos nacimos máis ou menos desa preocupación. Nos somos todos do rural, o equipo, e o que viamos é que a xente que estamos vivindo ali, se facemos un aproveitamento mellor ou peor das nosas terras, pero o problema non era xa os que vivíamos ali, sino en todas as terras que están abandonadas, porque a xente que está vivindo fora, que está vivindo nas cidades, que ten ese souto, que ten completamente abandonado, ou a finca, ou o monte en sí, en xeral. Entón, a nosa preocupación era como facemos que eso se movilice, porque a xente que está na cidade non vai a volver á terra a labrala. Ten o seu traballo, ten os seus horarios, a súa familia, e é moi difícil que toda esa xente volva a cuidar esos montes. Entonces, nós o que víamos, a única forma era que alguén lle lo gestione de alguna forma, en plan, que cho limpe, para poder sacarlle rentabilidade. Seña, ben, a través dun aluguer de eu deixoche o meu solto e dasme un beneficio, ou eu o limpo, encárgome de ter alguén que mo recolla e lle vendo a miña produción a outra empresa. Facer un lugar onde seña fácil e accesible que toda a xente poda ver as empresas as que se ten que dirixir, porque ao fin e ao cabo son as empresas as que van ter que gestionalo e as persoas privadas, porque as administracións poden crear pautas, pero a administración non pode coller e limpar todos os montes, porque por moito que se queiran facer, levamos anos e anos deixando un monte abandonado. Temos que facernos responsables das nosas producións. Por suposto, eu que creo, porque creo, non, que lamentablemente non se vai a solucionar aquí, nin hoxe, nin, bueno, yo da vida desde o Parlamento, malo, de palanca, non? Dar unha palanca e mover a burocracia, non? O que tampouco pode ser que a administración sexa unha lousa. Sí, eso. Eu veño nun mundo mal acostumado, é dicir, eu, bueno, fago parte da Sociedade de Agricultura, etc., e pensaba que toda a causa desde o punto de vista que en área de agricultura moi pouquinha inversión e con moi pouquinho papeleo, eu tanto lle podo vender o meu mel como comprarlle mel a granel, incluso teño un número de registros sanitarios, etc. Iso, mirando no tema do viño, que, bueno, como calquera desta zona tamén teño, bueno, unhas cuantas viñas, etc., imposible. Eu pensaba, ao menos un pouco inxeno, sigo sendo inxeno, non contaba que increíble. A mí o que me
ruralista é precisamente que debería facilitar é todo o contrario. Nesta parte de Galicia, eu creo, falabas antes da distancia, que con todo o respeto, e afortunadamente Galicia é moi diversa, nesta parte occidental, na Galicia costeira, onde hai un híbrido de comunes, como se queda chamar, que hemos acabado entre a cidade e o rural, entre o rural e a cidade, nin nos queremos desvincular de todo, porque xa temos, nin tampouco podemos renunciar pues, a ser un traballo en Citroën, en Inditex, no caso de Economía, etc. E nos gustaría apostar a mellor por un modelo medio, ¿no? O sea, que podría combinar ambas historias, porque está claro que apostar por lo que hemos estado facendo é unha aposta vital, con todo o que se implica, traslado, horas, días, meses, etc. Pero me gustaría pensar que pode haber un modelo donde, por exemplo, un día de mañana, si non podo vendimar, pois venderte as miñas uvas a Señorío de Rubiós ou a quien fora. Si no día de mañana, as colmenas que me quedan ainda están tal, pois venderle o meu, como fago agora, a Asociación de Agricultura, etc. ¿no? Pero, lamentablemente, y como está, que para mí creo que ilustra ben donde quería chegar. Na Unidade de Montes da que eu fago parte, estamos pendientes dun permiso de patrimonio con os petrolíferos que teníamos ali para, teníamos alzado con madeireiro, etc. Solamente tenía que vir o permiso de patrimonio, cortaba e se levaba a madeira. Bueno, pues en eses dous épicos, vivo Lugo, e xa, en madeira, en permiso, bueno, sí, o petrolífero ahora se mira moito mellor, pero, e que esa é a realidade, é que a mí o que me desanima, por iso, claro, o sea, eu saído de aquí pues, envalentonado, ¿no? Pero tamén non podemos que atrás, pero lamentablemente te obliga a ser prudente, pois porque sabes por esta porta os sinsentidos que tens que justificar, que, bueno, non sei, que eso, a famosa palabra, ¿no? de emprendedor, son todo trabas, é como o cómico aquel de las 12 pruebas de Asterix, que un odisea, eso é todo. De todas formas, hai produtos e produtos. Cando hai un produto que non podo dedicarlle moito tempo, pois, home, eu vouche falar do castaño outra vez, pero o castiñeiro, que eu creo que conoces, a José Guerra, o de Vilareño de Conso, este foi policía en Vigo toda a súa vida. Collía as vacacións para apañar as castañas, porque as castañas son 2 semanas, máis ou menos, por variedade, o tempo que leva a recollelas. Porque hai que vigilalas, senón alguén ches vai a apañar. Se non é o jabalí, é outro de non sei onde. Que aquí non son todos rumanos ou polacos, non. Hai nos de corbata que rouban as castañas e as meten na maleta do coche. Pero tampouco non é un traballo que che leve moito. Unha de mouca pode ser cada 20, cada 30, cada 40 anos, depende da variedade e depende da poda de formación que lle fixeras. 2 desbroces non leva máis o ano, un desbroce en primavera e un desbroce precolleita. Olvídaste do castiñeiro. Si ven un temporal e rompeu as ramas, pois sí, vou no ver que pasou un temporal e rompeu unhas ramas, vou ver se desinfecto e sello. Pero o castiñeiro deixa moitísimo tempo de ocio. É certo que as trabas existen. Por qué? Porque hai parcelas que eran do abuelo, pero o abuelo non as tiña registradas a nome dele. Entón, saber a quen lle pido agora, onde está o deslinde, aínda non sei onde queda. Ese é un problema que vos encontrades no que é a ordenación de montes moi, moi común. Temos que irlo solucionando entre todos, porque se non o facemos así, dadevos conta que nesta generación van quedar leiras que os netos non van saber de quen son. Vai ser imposible, porque o vello do pueblo, a vella do pueblo, falleceu e non hai quen preguntarlle xa. Os marcos xa co trator ou co non sei que, ou co incendio ou que caeu, caeu. Por tanto, temos que tratar de volver a vista un poquinho atrás e recuperar o que é noso para, nun momento determinado, elexir o noso medio de vida. Vou levarlle a contraria agora a David. Dixo antes, é moi importante que a xente viva no rural. Pois demos ao mellor un pouco a volta, David. Vamos dicir, vamos primeiro recuperar a actividade do rural, fixar a actividade digna, e despois, cando eu poda facer a piscina, teña a wifi, a carretera perfecta, xa volvo a vivir eu ali. Demos ao mellor esa pequena volta, porque se me obligas a vivir sin escola unitaria, sin médico, pero non é por ti, quero dicir a nivel Bruselas e por aí, que é moi bonito primeiro decir que España ten unha población do sector primario moi amplia, que hai que baixala, e agora outra vez decir que ten moi pouca, que hai que reivindicar, o sea, primeiro pegamos o pau e agora lle damos a zanahoria. Entonces, tratemos ao mellor de facer actividades e non vayamos a grandes proxectos, pero vayamos a cousas singulares, recuperar os produtos daqui.
facer que os nenos e as nenas volvan ter cariño por o rural, porque, oye, se te picas nun ourizo, estou mellor vendo a tele e xugando coa play, Entón, esas cousas temos que volver a querelas, se non temos cousas para vivir máis fáciles. Ahora, con futuro, non sei, hoxe é difícil, Decía, escoitei a un filósofo fai moi pouco, decía, non me gustaría estar en la piel de mis hijos, non sabría que hacer. Si facer carreira, si que carreira, si ser emprendedor de que? Ao mellor a min me poñen de primeiro ministro de Francia con todos os medios do mundo e non sei por onde tirar, porque hoxe falache de Citroën. Hoxe un coche elabora un robot. A mitad dos robots susánanse por deficiencias que teñan ou averías por outro ordenador, que é outro robot, outro computador. E salvo que se estropee moito, vai un médico que é un programador. Se acabou. Nas autopistas, eu, se podo, pago a esta señora que está ali, pero a maioría delas están con tarxeta, xa pasas de largo porque xa me costa parar. O sea, pensade que estamos nunha sociedade que se non retomamos un pouquiño as riendas nos come. Porque ao final os gastos todos é necesidades, coche, tarjeta, luz que xa vai domiciliada, gas que vai domiciliado, e cando nos damos conta, ao final a nosa vida son 4 gastos que temos e nada máis. Por tanto, temos que, ao mellor neste momento, que para eso están os GDRs, tratar de que proxectos sean pioneiros. E ese proxecto de Amarelante no GDR de Manzaneda dá gusto velo, pero que é un orgullo para o pueblo. Entón, que aquí, pois, co que falamos algunhas veces das froiteiras que tedes, recuperar, facer mermeladas, pois, oye, en Lalín fan a festa do cocido, e o cocido non é originario de Lalín. E fai esa empanada de sardiñas e de xouvas en bandeira, e a bandeira non ten mar. Pois tenemos que buscarnos a vida, se non damos vendido todo o viño, facer unha festa para que acaban de beber o viño. Pero que o viño xe que tiña foi. Perdona, eu vos entender de Castiñeiros, por eso, eu intentei facer un soto de Castiñeiro, por eso preguntaba antes cuántos castiñeiros daba o soto. Unha finca, vamos, que máis deu a plantación toda, entonces decidí cortar as videiras e plantei castiñeiros. Plantei 10 castiñeiros, porque rotaron todos. Porque me secaron morre. Cual pode ser a razón? Hai veces que a xente mellor morre por edad, outras veces por unha bronconeumonía, outras veces é parada cardiorrespiratoria, creo que xa é de todos. Os castiñeiros, mire, pode ser que en alguna zona haxa algún fungo, é raro que es plantara de teñar millaria melea, pero se houve viñedo antes, cuidado, o que pase que a millaria melea vese aí o que é a frutificación, pudolle morrer por tinta, porque ao mellor eran castiñeiros sativa ou castiñeiros dentata, e lóxicamente son sensibles á tinta, a tinta vehicúlase por suelo. Non, pero olvídese, usted pense que, por desgracia, hai enfermedades cardíacas, hai enfermedades reumáticas, hai enfermedades de cáncer, isto todo teñen nas plantas. O cancro é o cáncer do castiñeiro, pero non é un cancro. Aquí, fundamentalmente, para entendernos, vou poñer solamente este exemplo. Hai 8 cepas de cancro, as principales de Galicia, das cales 3 delas son as máis virulentas, as máis agresivas, e ocupan o 95% da terra de Galicia con infestación. Estáse vacunando desas 3. Entón, usted dice, vacuna o cancro, pero resulta que, por desgracia, usted ten a cepa que non se vacuna, entón, de que valeu? Co cual, é o que lle dicía, pode morrer por chancro, pode morrer por tinta, son as principales. A partir de aí, empeza a debilitarse o neno. E o neno a debilitarse, pega un catarro, ou mellor por sequía, porque tuvo moita sequía nun momento determinado, porque ten pouco suelo, non é fácil determinalo, pero se lle morreu por tinta, usted vai e mira o cuello do castiñeiro pegado ao chan, quita a casca e vai ver que está de color aviñado. Se lle morreu con cancro, empezaron a secar a rama. Isto teríamos que facer un curso, non unha charla. Se lle empeza a secar por cancro, vai ver unhas ramas que secan por arriba e despois o castiñeiro empeza a coller gretas e hincharse a piel. Ten uns pinnillos, empeza a ter gretas, hincha a piel e despois o que vai facer é secar esa piel. E para secar o castiñeiro o que fai é que se chama anillar. Empeza a darlle volta a sequedade en toda a rede do castiñeiro e unha vez que anilla, o que se chama o cambium,
non fai subir a savia de aí para arriba. Por tanto, de aí para arriba xa secou. E o castiñeiro igual lle rebrota por abaixo. Pero tamén pode ser outra cousa. O sea, que con isto quero dicir que hai moita diversidade. Pode ser que usted comprara castiñeiros híbridos produtores directos e ao millor, que aquí é rarísimo, pero ao millor donde a David, veu unha xeada tardía que imoulle por arriba a rama porque é máis temperado, o que é o híbrido, e volve rebrotar, e volve secar, e volve rebrotar, e está así. Por tanto, cando teña algo deso, se necesita algunhas veces, se desconfía que é cancro, usted simplemente é con mandar material vegetal á estación fitopatolóxica de Hereiro ou a un laboratorio particular, e que lle analicen de que secou. Emilio. Para vender castaña fai falta permisos sanitarios ou... Vender. Para vender a consumidor final, a consumidor directo. Para vender yo a unha tenda, o único que ten que facer é unha cousa. Si, lóxicamente, vende unha tenda, o que ten que estar é con unha factura. Sí, factura de compra, porque, lóxicamente, é unha actividade. A factura de compra, usted despois vai ter que declararla, porque a alguén lle figura como un gasto e a usted como un ingreso. Se declaran o gasto e usted non declara o ingreso, nunha paralela, o pescaron. Darse de alta en nada non fai falta, porque é produtor. Que ocorre? Se ten unha cantidad moi grande, pois aí entramos noutra cousa, que ao mellor é un agricultor a título principal. E entón ten que ter unha actividade declarada e ten que darse de alta nunha serie de registros da Administración Autonómica. A tema sanitario, se usted non lle vende a castaña a consumidor final, non. Se vende a castaña a consumidor final, esa tienda a que lle vendeu usted non pode vender a castaña a granel, con bicho, ten que ir desinsectada. Ahora, no paso, no camiño, pode haber un operario que faga todo. Usted pode vender a consumidor final ou vender a varios intermediarios. Se usted vende a intermediarios, non ten que ter nada a registro sanitario. Se vende a consumidor final, ten que ter, lóxicamente, uns papeles para poder vender e outros papeles declarando que usted fixo desinsectación. Pero eu teño, por exemplo, 20 ou 30 castiñeiros, que nunca se me deu por caen as castañas, por abrir córdoas, nunca se me deu por vender, non? Entón, con quen había que, como se faría para vender esas castañas? Vamos a ver. Eso que antes quería preguntar eu, pero para vender as castañas, as IXPs e os consellos reguladores, vamos a empezar por o inicio. Hai tres marcas de calidade definidas pola Unión Europea. As DOP, Denominación de Origen Protexida Rías Baixas, as IXP, Indicación Xeográfica Protexida Castaña de Galicia, ternera gallega, me da igual, e as ETGs, Especialidade Tradicional Garantizada. A especialidade tradicional garantizada en Galicia non hai ninguna. Bueno, é mentira. Hai unha, pero está consigo a IXP, que é unha marca moi superior. A especialidade tradicional garantizada sería a tarta de Santiago, porque é unha receta con produtos alóctonos. Ese é un ETG. O outro ten que ser con produtos daqui. Despois, todas as demais marcas de protección non existe. A partir de aí, unha marca de calidade non pode entrar en compra, en venda, nin en recomendacións. Nin pode facer publicidade de Señorío de Rubiós. Fai publicidade de Rías Baixas. Publicidade de Castaña de Galicia, non de Castaña de Pepito nin de Andrés. Nin pode entrar en precios, pero sí que pode poñer en contacto. E o que fago é, como están con protección de datos, os produtores non están publicados na web, pero sí que están publicados na web no directorio Industrias de Transformación e operadores registrados comercializadores en fresco, co seu teléfono, co seu correo electrónico e coa súa páxina web. Calquera que queira venderlle castañas a ese, se chamar e decir: onde ten usted o intermediario? Ten usted comprador aquí? Como me paga? Poño eu ali, canto me dá? Claro, se teño unha carretilla de castañas é difícil que me veñan por elas. Pero se teño un trailer de castañas non fai falta que me veñan. Xa digo, eu que ato que por 7 céntimos transporto eu a Mercabarna. Por 7 céntimos o kilo. Perfectamente. Entón, estas cousas tedes que pensar moi ben que é o que se pode facer, porque un IXP non pode poñervos a vender, nin pode entrar en precio. Eu digo os precios medios que hai, pero non entra en precio. Ahora, sí que tamén vos digo que se estuera de acordo a produción, podemos facer contratos homologados, cando se queira.
para ter toda a produción vendida antes de que se colleite. De feito, é o único sector, o único que eu conozca en toda a miña vida en ninguna parte de Europa que non se fixo nin unha sola comercialización habendo un contrato homologado de 2007 porque ningún produtor o quixo vender. Que quere dicir eso? Que as castañas están vendidas, señores. Sería retomar outra vez o contrato homologado. O sea que, se queres vender, simplemente, se non tes outros, entras na página web castanadegalicia.org, buscas directorio, e aí tes xente que comercializa os que te enseñei aquí, que comercializan do orden de 20 e pico millóns de kilos ano. Javier. Un pouco que creo con David, un pouco a experiencia que tedes de Camarlante como cooperativa, ¿no? Hasta que punto es que esa experiencia, estamos falando de boas prácticas, pode ser exportado e replicado en outras zonas, tendo en conta que foste esquema, que pode en marcha unha cooperativa con 5 paellas de xente nova, sin demasiada experiencia no traballo específico da castaña, dos outros, etc., nun área tan complicada e complexa socialmente como é un centro central, ¿no? Tamén un pouco en relación ao que está falando aquí de como facer, como organizarse e tal. Pensas que a cooperativa pode ser un modelo exportable ou que tenga que ter a cooperativa, por exemplo? Eu penso que é un modelo exportable sempre, claro, adaptando as oportunidades que ofrece cada territorio. De aquí, non sei se a zona de Castiñeiro ou non, eu vindo para aquí vi moitos eucaliptos e poucos castiñeiros. Pero, bueno, pode ser, por suposto, pero, bueno, cando fala das castañas pode falar do mel, pode falar do viño. E aquí, bueno, a de Baixas, aquí está funcionando, eu penso que terreos seguro que estarán todos ocupados, pero nós coñecemos outros modelos idénticos ao noso que se crearon na zona do Vivei, do Val do Vivei, de viño da Ribeira Sacra, seguindo exactamente o noso modelo, o sea, recuperando viñedos que estaban abandonados a moitísimos propietarios e propietarias e fixeron exactamente o mesmo que fixemos non só que co viñedo, como pode ser Laura Lourenzo, Laura da Terra, que ten uns viños ademais espectaculares que están gañando moitos premios. Entón, eu penso que aproveitar o momento, mirar que é o que se demanda, como dicía moi ben Vilariño, e sobre todo que sexa algo autóctono. Eu iso sí que teño, o sea, isto de andar inventando a pólvora, non? En terreos que moitas veces non son propicios, eu eses inventos, eu polo menos, non son moi afín a eles, non? Recursos, dende a micoloxía, no mundo das castañas, dentro do gando, pero un gando extensivo tamén, porque aquí, bueno, estáse promocionando moito, vale, o Galicia, o sector leiteiro é moi potente, non en xerar recurso económico se cadra para as familias, pero, bueno, en producir moita cantidade de litro, hoxe cada galego estamos producindo 2.000 litros de litro ano, que é unha cantidade, eu non sei se beberei 10. Entón, bueno, pero hai outras formas de facer aproveitamento leiteiro. Fernando da Mata, que o coñeces, estiveche ali, un home que estabanlle pagando o litro de leite a 19 céntimos o litro, cando está o precio medio a 31 céntimos, non? E reinventouse, montou unha queixaría, diversificou, ten viñedo, tamén ten un viño branco, un barrica e un tinto mencía normal, montou tamén a gandería, ahora está dentro do mesmo proxecto facendo un turismo, agroturismo, non? Entón eu penso que reinventarse, pero iso sí, con produtos sempre autóctonos, e a partir de aí, con gañas, con coñecemento, con experiencia, hai que asesorarse moi ben, fazer plans de viabilidade que non sexen fume, e pois ter gana de traballar, non? Con compañeros e compañeiras, non? Eu, se me permitides, para complementar, unha experiencia que tuve eu fai anos aquí. Cando é aquí, falo no Baixo Miño, Recordades os proxectos de Horta e Flor, que houve por aquí, verdad? A economía moitas veces é un círculo. Eu son técnico de cooperativismo, o meu traballo foi coordinador de cooperativismo da Xunta, o primeiro traballo que eu tuve cando terminei de estudiar. Entón, claro, chegache unha familia e dice, vamos facer unha cooperativa. E esa cooperativa ten que reinventarse, non pode pararse, porque iso é o que ocorriu aquí en Flor e Horta, que xa non é rentable, xa pasamos a Portugal, ca man de obra, e quedou solamente un pouquiño no Salnés. Iso nos pode ocurrir co porco e co xamos da Cañiza,
se non nos reinventamos, porque igual temos que comer os xamos nós. Nos pode ocurrir tamén co requeixón das neves, se ao mellor non o facemos ben e non temos continuidade. O sea, eses produtos que son daqui, hai a feira da cereixa de San Clodio, o produtor que está ali vende casi toda a cereixa ali. Os do Valle do Jerto non dan vendido. Me explico con isto. Isto hai que non se pode quedar un parado. Cando se queda un parado os ricos, adiántanos os que eran pobres. E a economía é circular. Cando os pais poden estudiar os rapaces e lle dicen vaite daqui agora, pois vaise un ingeniero de comunicacións para Alemania. Xa non queda aquí. Esas cousas hai que intentar que despois quede alguén, que esta rapaza monte unha empresa de servicios, sea capaz de facer máis cousas que eu non podía, de limpiar un castiñeiro cando non este, que teña a desbrozadora e co concello cando non teña nas comunidades de montes traballo para darlle que lle permita ou que lle dé prioritariamente a eles cunha puntuación nun sistema de adxudicación dun contrato menor, pois ao mellor os desbroces das cunetas. O sea, estas cousas que fan a economía local, que é moito mellor que queden os cartos aquí. Se gana o diñeiro, gastará outra vez na cantina da aldea ou da... Estas cousas son as que teño que facer unha recirculación e unha programación como fan os, eu diría, que os orientales. Aquí salimos emocionados para poñer castiñeiros ou cepas desta charla e non facemos a planificación. E despois levarnos 10 anos poñer os outro. E os orientales generalmente planifican 10 anos e despois se executan nun. Entón, estas cousas pensalas, pero hai moitas cousas que se poden facer, porque unha familia non lle fan falta 3 millóns de euros para vivir. Unha familia se cuadra con 50, 60 mil euros, vive de maravilla. Con 7 hectáreas na Serra da Pradela están tendo 60.000 euros hasta 80.000 euros todos os anos só en castañas. A ti che comentei o exemplo, David, de levar ali algún político para decir, vas ali e preguntas o que hai. Dicir, por que ustedes, logo que isto está para poñer colleitadoras de castaña, non recollen con máquina? E dille, máis que vamos facer, só temos castañeiros. E tiña razón, dicir, que coño, rascamos a barriga todo o ano, para que queremos máquina? Gudo. Por respecto a que estamos falando, é que eu teño unha anécdota casi personal que une as 4 últimas, digamos, intervencións. Eu son de un municipio de Alvarado de Lugo, de Castro Verde, no que temos plan general aprobado. É dicir, xa che dicen onde podes plantar, todo o que podes plantar, como podes, que podes plantar, etc. Entón, tiñamos un conocido que tiña unha explotación de leite convencional que non lle rendía, como 90% das casas de Galicia, por os anos, non lle rendía. O tío é un fenómeno non por o supercientífico que sea, non por o supertraballador que sea, senón porque se move o que se ten que mover. Estuvo mirando e tal, e descubriu que Castro Verde é o último concello da denominación de origen do Cebreiro. Anda que non hai distancia de Castro Verde ao Cebreiro. Castro Verde está ao lado do Lugo, vale? Cebreiro non está ao lado do Lugo. E fixo queixo, fixo un montón a queixería. O ano vendeu as súas vacas porque non lle interesaba o leite, interesaba facer os queixos, e está comprando o leite aos veciños porque están traballando como traballaba ele, sale sobre as mobais de leite. E que fixo con todas as fincas que tiña para os o suelo rústico de protección agropecuaria? Non se poden realizar plantacións forestales, que en Castro Verde, cando deixes a finca, o primeiro que faz é plantar eucaliptos, porque é un dos concellos nos que se vai prohibir. Entón, creouse aí un boom de dicir, antes de que o quiten, vamos a plantar, sabendo que hai outras opcións que dan moitos máis gastos. Estou canso porque estou na universidade de saber, de ver charlas, de que os meus profesores expoñan de que a produción máis rentable é o castiñeiro, porque é unha produción que, chegado o tempo, ano a ano, está dando beneficio, que en acumulado é moito máis porque se pode dar calquera produción de madeira en X cortas. O que pasa é que, non sei se a mellor é por a idiosincrasia da miña zona do tal, preferimos facer cortas a non ter unha produción máis así tal, non? Bueno, pois o que fixo foi, no tempo libre que tiña da queixería, estou a falar con xente, deu unha serie de charlas nunha asociación que temos ali, non sei como chamar, cultural e demais, charlas deu unha ali, eu conocí, e dixo, isto pasa así, isto tal e cual, non sei que fazer as fincas. E como o castiñeiro está en hortaliza, sí que se en hortaliza en froiteira, sí que se pode plantar en suelo de protección agropecuaria. En vez de plantar esa
todo, digamos, esa masa de forestal, fixo o outro forestal. É como planta, como tal. Bueno, pois a raíz de que nosotros sacamos, digamos, a aplicación que fai un pouco un marco de plantación aproximado, que despois ten que vir un técnico forestal a ir ao detalle, porque os castiñeiros non é X por Y, plantos igual, non, ten que ir machos, femias para unha correcta polinización. Pero como mínimo, ele quería saber como iba o tema. Despois ele iba a feiras para vender o seu queixo de gourmet e tal e cual, e incluso ganou premios e toda a historia, e encontrouse con un paisano de cerca dos Pirineos, porque non sei se por ali teñen unha variedade de castiñeiro que ou que estaba certificado, ele quería o traer dali. E empezou a... Non sei como vai o tema, porque sí que sei que había moi pouca planta certificada. Non hai ninguna. Non hai ninguna en España. E ele estaba esperando por tela certificada porque non tiña prisa, ele xa é novo, ten unha filla ali, iba ao colegio de Cristo Verde, xa vai ao Instituto de Lugo, tal, non tiña prisa. Ele non tiña prisa. As fincas estaban ben, tal. Como están aquí dos as fincas? Ordenadas, con unha plantación de castiñeiros. E cando lle preguntas, que dice, non, eu teño que tirar para cando me cuido. Eu non vou apoñar as castañas, pero podo pagarlle a xente que nos apañe, ou facer, como dicías tú, falar con unha distribuidora que chegara a tal, ali vos gestionaba, hasta fai un tempo, ali vos gestionaba todo eso... Sigue gestionando porque tena por 25 anos. E vamos a ver, ese plantexamento, que o mesmo que fai David, ese fixo a todas as administracións ao inicio, cando empecé en isto, que é o que fixo ali vos, ten 300 e pico hectáreas, en recuperación e novas plantacións, con o que é o plantexamento integral. Pero que, vamos a ver, isto non ten por que ser cos castiñeiros. Eu falo de castiñeiros, pero vos pensade nunha actividade que vos dé a gana. Sempre cando haxe quen a consuma e apague. Iso é importante. Entonces, eu, por exemplo, co dos castiñeiros, o que lle dicía, pero é que isto, tedes que pensar que un castiñeiro non é un árbol que dá castañas. É un árbol que está ubicado nunha parcela que se chama souto, que dá castañas, que dá madeira, que dá patrimonio, que dá turismo, que dá mel, que dá medio ambiente, que dá cogomelos, porque podemos micorrizalo con boletos e duris, pero é que tamén vai ter cantarelos, que nos dá mel e propole, que por cada hectárea podemos ter, pois, X cartos en mel, aproximadamente en boletos, para que vos fagas unha idea, non é moito, pero son outros 400 euros por hectárea de media ano que vense sacando en boletos e dulis, cos precios doxe. O sea, pero que se non fago eso, que as calles iniciales que vos enseñei aí, enseñéivolas para que preguntárades, podo aproveitar a erva ao principio, para vender un rolo de erva a 15 euros, para un que teña ganadería ou que teña cabalos, pero que ademais, se houbera, que agora por desgracia hai crisis e non hai obra civil, é que podía poñer nas intercalles, podía poñer planta, porque ti eres de Castro Verde, a 6 non se meteu de Laurel Cerezo hasta Madrid porque non lle cuadrou. Pero a ver agora quen paga as plantas de obra civil, porque non hai carto nos concellos, nas diputacións. Pero que antes, cando había obra civil, os viveiristas podían che comprar a planta de cepellón con turno de arranque de 5 anos para levar eles despois. E tú podías meter liquidámbar, podías meter o que che dera a gana. Quen dice isto, aromáticas, que agora xa non venden, ou digo, perdón, non compran máis, as de Ulloa, pero que sí que sigue comprando Soria Natural para meter aromática. Hai moitas cousas, o que hai que ver primeiro, empezar por o final. Quen compra? Nada máis. Porque a terra o que temos é dúas limitacións fundamentales: superficie e man de obra. É unha hectárea, non teño máis, pois é unha hectárea. Unha hectárea douna traballado eu ou faime falta outros dous. Se teño 10 hectáreas, teño que ter máquinas, pero é que ali vos ten máquinas que apañan 1000 kilos hora. E aí nas maiores aínda, Bueno, pero iso tamén Pero sempre para deitarse do castiñeiro, pois, para deitarse é complicado. Eu teño intentado. Querías... Sí, levantar antes a mano. Pois é que, bueno, para contestar algo do que eu quería decir. Escoitando todas as reflexións desta tarde, a mí me encantaría poder decir algo das administracións. E realmente me poñete moi difícil, porque eu sou tamén que é un bon difícil a mí mesmo. Escoito con moito interés que todas as propostas que se están facendo, das que se falan, son propostas que nacen de iniciativas particulares, de xente
ben individuais ou ben colectivas, pero que nacen basicamente, casi exclusivamente, da capacidade que ten cada unha das persoas de mirar para o territorio, aprender del e poñerlo en marcha. E a mí eso me parece maravilloso, pero ao mesmo tempo me coloca nunha situación incluso ideológica, non vou a decir a palabra fodida, porque creo que depender nun territorio exclusivamente da capacidade individual que teñen as persoas que o habitan para que poidan medrar é unha circunstancia que debemos mellorar, vamos a ser un tanto eufemístico. E gustaríame poder plantexar desde o punto de vista público solucións reais para o rural. Eu dixeno pola mañana, na parte final tamén. Quixera que deixáramos de ter eslogans sobre o ruralizarse e tuveramos acción que permitiran a ruralización. O que tú decías antes me pareció moi interesante, ¿no? Quizá tenemos que reflexionar sobre si os que vivimos no rural ou as oportunidades para vivir no rural deben de ser as primeiras ou debe de ser antes a oportunidade para vivir do rural. É unha reflexión que eu quizá non fixera adecuadamente de todas as cousas que dixeste hoxe sobre como enfrentar colectivamente, ¿no?, a vida no rural, me parece como para pensar muchísimo. Y unido a eso, me gustaría chamarvos a atención ou invitarvos a unha reflexión sobre como podríamos realmente as administracións públicas, todas as administracións públicas, darlle a volta a esa percepción social de ou estudias ou se sabes o que che queda, ¿no? Cando ese ou se sabes o que che queda ten unha connotación tan negativa que a xente nova, os nosos fillos, as nosas fillas, queren fuxir dela. Parece ser que estudar significa a alternativa a quedar na terra. E eu quixera que dende as administracións públicas poidéramos ofrecerle a xente unha alternativa que é, se estudias, podes quedar a vivir mellor na tua terra. Non é unha pregunta, é unha reflexión. Non digo máis. Mira, eu referente a eso moi breve. Claro, nós iniciamos o proxecto onde iniciamos porque aínda contábamos con os servicios. Estaban a piques de liquidalos ou, de feito, estaban intentando liquidalos, non? Claro, sin un centro médico, sin un colexio, sin os servicios sociais que hai no Concello, non o veramos establecido ali a nosa actividade, porque todos temos nenos e nenas, todos e todas. Entón, eso eu penso que vai ben sellado. O sea, a actividade ten que estar así, porque ademais, se non hai esa actividade, non vamos a protexer ese servizo. Se nós non montamos ali esa actividade, o colexio vai a pechar. Entón, eu penso que vai todo ligado. A desafección que hai sobre o rural vai cambiando tamén, porque miña aboa, meus pais, mira, estudia que te tens que marchar de aquí. Eu de neno, nós teñamos 70 cabras na casa, iba para res indo en extensivo. Mira, este é o que hai. Agora están encantados co que estamos facendo ali, non? E incluso veñen a axudar moitas veces, enchen o peito e dicen, joder, quen iba a pensar que esta actividade iba a volver a funcionar? Home, as administracións, claro, isto xa é máis unha opinión persoal, aunque a cooperativa comparte totalmente comigo, non? Pero, bueno, xa é un tema máis político. As administracións non están facendo o que deberán de facer para ter a xente rural. Non sei, nalgúna campaña de impostos cero no rural, parecía que os que estábamos no rural que íbamos ao buraco, non? Do cero, parecía que íbamos ali para baixo. Non é de todo real, o que pasa é que moitas veces o comité de propaganda tamén funciona, non? Pero, bueno, xa é un tema máis político, no que eu penso que esta charla que tampouco ten que ir por aí. No tema do castiñeiro, e contesto a última intervención, moi rapidamente, o castiñeiro é verdad que gracias a ESP, gracias a produtores, comercializadores, cooperativas, etc., puxose outra vez na picote, porque a administración deu-se de conta de que o castiñeiro que hai que potenciarlo porque dá pasta. Que tampouco nos engañen. O castiñeiro no plan forestal que se vai aprobar, gracias ao traballo que fixo xente como XP ou xente que é dedicado ao tema da castaña, vais incrementar a superficie de castiñeiro, prevese incrementar un 50%.
Claro, estamos falando de 70.000 hectáreas, igual chegamos a 140.000, ola que tamén prevé un incremento do 26% de masas mixtas do eucalipto de Piñeiro e un 8% de eucalipto. Un 8% de 500.000 é máis con 50%, sabes que moitas veces tamén esas mensaxes son moi perigosas, non? Que aumentamos un 50% de superficie de castiñeiro, claro, 50% de nada é nada. Pero bueno, que polo menos, eu penso que un traballo moi grande que se fixo é que se recoñece outra vez o castiñeiro, que hai que poñelo en valor. E gracias a XP e empresas transformadoras. Con respecto a eso, sí que é verdad que nos, por exemplo, cando empezamos con este proxecto, canto hai de cada? Porque o que hai planificado ou en planes, sí que está cuantificado. Bueno, o último inventario do 99. Do 2011. 2011. Sí, o anterior era 99. Temos datos, pero facer un inventario de algo que non sabes que tes, pero eso xa empeza a fallar. Eso sí que é verdad. Eu podo dicir que hoxe todos os días non salir da casa unha gran masa de pinos, que agora empeza a ter mopetados de eucalipto, e algúns sitios sí que estou empezando a ver xa castiñeiro. Tamén é certo que na nosa zona, eu son de Porto Marín, pegadiño a Libós, eu son de Porto Marín, e na nosa zona que aparecerá Libós, que aparecerá en Chantada o proxecto da Sidra. Este tipo de proxectos sí é certo que fixeron que nesa zona sí se empezarán a sentar outras realidades, porque si tú ves que o veciño do lado está vendendo castañas e lle vai ben, oye, pues igual mo planteo, si está vendendo mazás e lle vai ben, pues planteo unha fila. Por eso, un pouquiño tamén na línea que decía vostede, si é importante facer, aunque señan pequenas plantacións, porque se a usted lle vai ben, o veciño do lado igual se xunta. E vender entre 3 ou 4 sempre vai a dar un maior beneficio que unha persoa sola. Teño 3 hectáreas de monte propiedade, pero teño terreno de 50 metros. Claro. O máis grande ten 1.000 e pico, 1.500 metros. Entón, encontro con moitos problemas, porque o lindeiro do lado nin sei quen é, quen sabe quen é. O outro conozo, pero non me vai cambiar nin. Só non pensar que eu fago que intento facer algo ali, xa me vai por trabas para facer alongar o terreno, digamos. Todo o que dices aí é perfecto, eso sería fabuloso, no meu caso, non? Me gustaría, pero encontro, e despois, ainda por encima, o que falamos antes, o señor aí atrás, a administración non colabora nada en que se fagan cousas, proxectos deste índole. De todas formas, se me permiten, é unha reflexión moi personal, que probablemente este equivocado en 100.000 en esta tamén. Cando falou de que a administración algunhas veces nos ten que dar solucións para sacar o medio rural adiante, eu non creo nelas. Me explico. Cando a min me ven imposto desde arriba unha actividade productiva para que a economía familiar vaya para adiante, iso é un fracaso. Son así de categórico porque vou tratar de poñer un exemplo, e digo opinión personal. Si Bruselas, o Estado español ou Galicia me dice aquí madeira, aquí leite, aquí carne, a economía que ven dirixida desde arriba crea excedentes. Sempre. E cando creamos excedentes, chega un momento en que nos temos que comer nosa madeira e a carne e o leite. Despois de haber baixado moitísimo o precio, é ser moi difícil reconvertilo, porque non é o mesmo unha explotación en extensivo de carne que unha explotación en intensivo de ordeño, donde hai tratores, donde hai un montón de maquinaria, donde hai salas de ordeño, donde hai instalacións. Entón, eu sempre penso, xa repito 100.000 veces, é que aquí estamos todos para opinar e seguro que as opinións máis interesantes están aí. A economía non pode vir nunca dirixida desde arriba, porque senón creará sempre excedentes, independientemente que vaya ca mellor intención. Estamos vendo agora. O piñeiro baixou, o eucalipto recuperouse un pouquiño porque houve tamén a nivel empresarial unhas iniciativas onde facía falta ao mellor unha licencia para volver a autorizar para alguna zona e volvía se decir que eucalipto sí, ya ahora cuidado, xa está ao mellor sobrando nítens, igual o decimos que o temos que levar para Asturias e Asturias xa dice que lle sobra. Entonces, o leite baixa de precio, hai que deixar as cuotas. Primeiro ven, pago moito, despois tesmo en vidós en quente, pago xe por termo en frío, despois se metes a la de ordeño, pero despois xa non é así.
Cando hai excedentes, despois, se non o tes en frío non cho levo. Se non me ten isto, xa cho pago menos. Entón, eu son máis partidario de que esta rapaza e máis eu somos unha parella, e ela ten a floristería, e eu teño 4 liras, porque non vendo o clavel teu das fincas, me dice ela. E, pois, pa diante. E ao mellor, esas pequenas iniciativas son as que falaba antes, que hai que facer unha economía circular. É dicir, aquí hai empresas que falaba eu con Paco algunhas veces, para cuidar a xente maior. A mí me dá pena ver a xente dunha residencia. Pero se a residencia fora a casa da escola, que está unha abandonada aí arriba, donde fora a guardería, para estar os abuelos cos netos, e os abuelos estuveran vigilados por este señor ou esta señora, porque moitos non son dependientes. Moitos falle falta unha compañía, para que, oye, tráeme un yogur, tráeme tal, ou mira, encontrome mal. Estas pequenas iniciativas, por que non se pode financiar, e ao mellor hasta desde o DDR, Paco, que unhos rapaces e unhas rapazas teñan un especialista en podas e forestal, outros en cuidado de maiores, que lle vai a facer a compra, que lle faga a comida unha vez a semana, que lle axude a dicir, mire, pois falta yo xo sal que... porque se olvidou. Estas pequenas cousas son as que crean a mellora no medio rural, porque se vamos a un gran proxecto, como falábamos alguna vez con Miguel, por o do xamús da Cañiza outra vez, pero claro, si todos queremos ser Cristiano Ronaldo ou Messi con proxectos de millonarios, se temos eses cartos, perfecto. Pero para ter eses cartos, ao mellor xa non traballamos. Eu teño unha amiga que se foi a vivir para Mauré e vive deso. Da xente maior e polas casas que necesita, pois lo a compra, leva ao médico, tal e cual. Pero é que eu creo que eso está retomándose. Hai cerca da zona, no macizo central, unhos señores que viñeron de Bruselas, conócelos, o matrimonio, teñen unha empresa de textil en Milán, e se veñen prácticamente aquí porque encontraron o paraíso. Está en Milariño, de paso. Viñan comigo a Portugal, e entonces decíame, yo paso unha temporada en Bruselas, porque tengo allí los hijos, pero paso aquí máis de medio año, e vou a Milán de vez en cuando, porque hoxe que as tecnologías podemos facer moitas cousas. Home, dime ti que, claro, desconfío se ao mellor creamos unha plataforma de venta e che eu mando as castañas ou os figos ou o requeixón e non mo pagas. Claro, habría que crear plataformas seguras. Pero hoxe temos moitas cousas que podemos facer. Entón me dicía este señor, dicía, es que non sabéis lo que tenéis aquí. E digo, xa o sei, eu fixenlle un estudio, e puxenlle un exemplo de Castilla-León. Fixenlle un estudio do sector lácteo vino de Zamora. Entón, claro, ali non tiñan propiedades. As propiedades eran doutros, e eles eran os que tiñan as ovellas. E entón me decía, Manuel, es que en Galicia sois ricos, se nosotros estuviéramos allí, e les levaban ao hospidegadeiro e a rastrojera que lle permitían despois de coller os cereales. E dices tú, joder, ya estou claro, el cheo de Silvas e non teñen ninguna ovella en Galicia. E entón, algunhas veces, por ser tan obvio, non vemos a oportunidade. Eu digo moitas veces co das castañas, andamos a patadas elas nun camiño como están tiradas, pois parece que non valen nada. Pensade solamente nunha cousa, transformado o que vedes en obxectivos. E pensade que cada castaña que recollades é entre 1 céntimo e 2 céntimos de euro. Se eu vos tiro céntimos de euro por aí adiante, vos apañádelos ou deixados aí? Eu pregúntome eso. Pois un calibre 100 pagado a 1,5 €, estamos falando de 1,5 € por castaña. Pero un calibre 80, estamos falando de 2 euros e pico por castaña, ou 2 céntimos e pico por castaña. E entón, esas cousas son as que nos teñen que facer cambiar o plantexamento, porque algunhas veces creámonos metas moi altas que nos levan a proxectos de inversión que fan falta líneas de crédito. E entón, aí xa non metemos nos lío. Ao mellor porque non sabemos xestionar, ou porque todas as previsións fallan. Porque o futuro, como digo, non existe, eu nunca estuve nele. Entón, facer cousas de futuro son reflexións, pero son reflexións que eu me nego a decirvos o que debedes facer, porque unha non son quen e a outra seguro que me equivoco. Como eu vou dicir a alguén que ten a súa vida organizada se ten que vivir da cabra ou da ovella, se ao mellor o fago infeliz? A mí gustan as cabras, non me gustan as ovellas, porque vou... Pero que hai oportunidades para facelo. O que pasa é que, como dicía David, non podo facer metas moi elevadas, nin podo propoñerme plantar paulonia e intentar vender aquí ao do lado. É dicir, joder, os proxectos de avestruces fracasaron, porque comes avestruz unha vez ao ano. E eu probei o cocodrilo, pero claro, como unha vez ao ano tamén, e igual non vou comer. Entón, teñen que ser proxectos que se consuman.
é que a logística me permita poñelos o máis cerca posible do que os coma, porque senón me van levar, eu vendo a pataca ao mellor por 15 céntimos e despois teño a 80 céntimos no súper. Vale, onde quedou por o camiño? Pero esas cousas son posibles, Unha cousa, crees que se a hora de ter esa parcela é dicir, que vou facer con ela, tuveran unha tabla con todas as opcións, iríanse a, por exemplo, unha nova producción forestal, iríanse a unha produción de fruto, da igual que sea oliva, mazá, castaña, tanto a unha produción de madeira? Estou convencido. Por unha cousa moi sencilla, por a rentabilidade. Por a rentabilidade, mira, vouche poñer o exemplo máis para arriba de ti, que é onde está o eucalipto todo, e además o gran exemplo do eucalipto probablemente de Europa, probablemente de Europa, porque ali eran fincas parecidas ás daqui e teñen centos de hectáreas manexándoas en común, que ainda que sea de eucalipto é un exemplo. Eu yo falo algunhas veces ao que foi pioneiro deso, que además ten a casa toda de madeira, para non dar nombres, pero que tú seguro que sabes por onde vou. E lle digo, mira, isto simplemente plantexoche unha idea. Co dos lumes, eu plantei, eu fixen a administración. É dicir, a min, como en Guadalajara, non me arden miles de hectáreas, eu son a administración. Me arderán 500, 50, non sei as que. Eu fago cotos redondos de masa forestal. Vamos por os tiros para contestar a resposta con exemplo. Fago un cortalumes non de 20 metros ni de 5 metros, de 500 metros. Marco de plantación 14x14 donde sea potencialmente bon para producir castaña. Obrigo a que sea limpio a subvenciono e a plantación. E xeorreferencio e a xeorreferenciación cas coordenadas UTM e as dúas brigadas de extinción, para que non teñan que vivir onde o velliño de turno e dicir, mire, por onde podo pasar por un camiño para apagar o lume? Pero xa existe, non? Sí, bueno, o sistema. Pues, se pode dicir aí que o alcalde o ano pasado da Operación Centinela, mira, un exemplo, a semana pasada no macizo central distrito 13 a Operación Centinela deu un lume Ourense e mandou a brigada a Lalín. E claro, está cobrando 600.000 euros ao ano, por eso que non está pero con esa cousa simplemente dixen, proponte isto, fai a plantación e cando este en plena produción tú me dirás que che produce máis o eucalipto ou a castaña. Unha vez que vexa que o eucalipto dá aproximadamente 500 euros por hectárea ano no turno de corta, e vexa que lle dá entre 6 e 12.000 euros, que ali dá máis, ali dá máis de 6.000 euros, porque a produción é superior. Non é o mismo plantar na Gudiña que plantar en Manzaneda. Cando hai suelo, dá máis. Cando vexa que lle dá entre 6.000 e 12.000 euros de rendemento neto ano cos precios actuales, a xente non é tonta, a xente non lle tes nada que explicar. Como lle vou dicir a un señor que vive ben, cambia isto por outra cousa? E dice, non, mira, e además sin risco de incendios, porque o castiñeiro que está limpio non arde. Pero quen fala de castiñeiros, fala de oliveiras, fala do que sea. Ahora, ollo, os proxectos empresariales, e vou a oliveira, espero que non lle parezca a nadie mal, eu non lle debo nada a nadie, quero tamén que reflexionedes sobre isto, cando eu digo telo todo vendido e teño un solo comprador, un ou dous, eso estudiámoslo todo, verdad? Vale. Entonces, non digo a que precio. A mí se me garantizades que durante a miña vida toda me vendedes as aceitunas a mí, tamén vos las compro todas. Pero tampouco vos digo a que precio. Pero claro, en castaña temos 100.000 compradores, co cual se están peleando por levar castañas. A castaña é tremendamente deficitaria. Se quixéramos vender, venderíamola toda solo para Xapón, que é o mercado gourmet por excelencia. Para darvos o exemplo de marrón glacé, está entre 180 e 200 e pico euros o kilo de marrón glacé de castaña daqui. O primeiro xao que se fixo de castaña fixose no mundo en Xapón con castaña daqui. O que non sabe moita xente é que a cerveza de Córcega está feita con castaña de Lugo. A cerveza máis famosa de castaña. O sea, estas cousas temos que tamén falar delas e volver a sentir orgullo. O que dicía antes dos catalás, oye, que soy ingeniero, pero cuidado, soy pallés. Cando diga aquí, oye, mira, que soy ingeniero, pero son do campo, teremos algo ganado. Pero iso é culpa de todos, E agora, a nivel político, eu dixen a David moitas veces, porque conocémonos e temos relación, porque desde aquelas colaboramos moitas veces en cousas de IXP. Para min un alcalde non é un político.
Para min un alcalde é un líder cunha capacidade de coordinación tremenda que ten moitísimas probabilidades de sea do partido que sea ganar. Me dá igual de quen sea. Se este señor mo fai ben, eu vou votar sempre. Me dá igual do partido que sea. Co cual eso non é política. Eso é o que se chamaba buscar líderes locales. E facían falta porque quedamos sin eles cando se retirou das oficinas agrarias comarcales, que é buscar as potencialidades dunha zona e non ser, vou non dicir ca palabra rara, non ser cubridores de expedientes. Senón, dicir, mira, aquí vas poñer unha cepa, isto non che dá viño. Vas poñer un castiño aquí, non, aquí pon unha cabra, que... Porque eso fixémolo, eu cando foi en Monterrey para a denominación de origen, fixe un estudio socioeconómico, e claro, me decían, aquí viño, aquí non sei que, aquí pinos. Decir, vamos a ver. Tú como peñas os pinos onde non hai terra, a unha altitud superior a X, é que non che dá madeira. Terás un pino, pero é un pino que non vas vender. Entonces, terás que ter a madeira onde dá, e ao mellor onde non che dá pinos poñer cabras, que as cabras aproveitan pois unha silva, aproveitan un toxo, aproveitan outra cousa. Entonces, o que temos que buscar é potencialidades ligadas á zona e despois intentar ser ben habidos. O que decía antes de ver o veciño mal, se o veciño me axuda a min, é que eu non teño por que ir tomar o café cun do negocio, o que pasa é que teño que crear a empresa ben, que é o que lle decía David. As cooperativas se crean con uns estatutos que generalmente é para cubrir o expediente legal. Non, vamos a nacer ben e establecer as reglas. E vamos a crear, para que despois, lóxicamente, as cousas vayan ben, un regulamento de réxime interno donde haxa infraccións e a toda infracción lle toca unha sanción, porque senón vai pasar o que pasou moitas, que as uvas boas véndenas por fora, e as malas levan ya a cooperativa porque non hai vendido, e encima, como pesan máis as pedras que as uvas, igual lle levo as pedras metido nas uvas, vaciar a tolva da cooperativa. A cooperativa é a miña empresa. A sociedade é a miña empresa. O que teño que establecer é as reglas. Categoría 1 vale tanto, se paga por tanto. Categoría 2, categoría extra, categoría primeira, o que queirades, poñer reglas. Reglas. Porque cando somos novios, somos todos tan guapos, tan altos e tan bonitos, que é unha maravilla. Pero cando empezan os problemas da vida conyugal, empezan problemas. E hai que solucionalos. Non se deben poñer reglas no matrimonio, para a empresa sí, porque a empresa é a base económica da sociedade. Para min é. Entón, eu creo que esas cousas se poden facer, porque aquí tedes a gran suerte de ter cerca núcleos urbanos, de feito estades traballando ao lado deles, poñelo o xenro, a filla, a nora, nunha actividade que se pode sacarvos ela e axudarvos por diante porque ten contactos, estades cerca de, tedes clima, tedes territorio non moito que sea dificultad, o que falábamos do minifundio, eu reconozco que é moi difícil, pero a mellor unha parcela que non quepa un carballo ou non quepa un castiñeiro, ou pois a mellor teño que meter un limoneiro e seguir reivindicando outra vez o limón. Agora trouxeron, levan os asturianos coarando moitísimo tempo, están José Carlos e Marta Ciorda, xa temos máis produción aquí de arándano que teñen eles en Asturias levando tanto tempo. Que ocorre? Que os berries hai que saber moi ben que son tremendamente rentables, sí, pero cuidado, hai que vendelos, para vendelos ben telos que poñer en país anglosajón, se pode ser en Inglaterra mellor, é saber que cada hectárea de berries en arándanos falle falta 8 personas mínimo en época de recolección de man de obra. E entonces os de Cedeira mo decían, porque fixamos unha charla alguna vez tamén ali, e entón me decían, non, a man de obra está solucionada porque o noso ciclo de produción está fora do que é o ciclo Sura de Marruecos e traemos a xente dali. Pero volvemos á economía. E perdonade que sea pesado en isto, pero levo toda a miña vida facendo planes destos. Cando o polaco, o rumano ou o marroquí, me dá igual, que isto non é peyorativo, é que son os que están traballando no medio rural. Outro día, falando, non hai vendimiadores nacionales. Pois cando eses señores chegan a ter diñeiro, xa non traballan tan barato. Cando non traballan tan barato, ao mellor xa non che ven el. E cando teñen diñeiro, volven aos seus países a invertilo para deixarte sin man de obra. Entón, ollo con isto que 50 hectáreas que teñen arriba de arándano son 50 por 8 como mínimo. Xa fixeron viviendas, se fixeron todo. Pero cuidado, isto ao mellor 2 anos se aguanta. Pero xa non vamos ás vendimas a Francia, E ese tipo de traballo
son moi especialistas os cataláns na fruta, nas campañas de fruta. Eles están de manía, teñen unhas viviendas en cada empresa, e teñen ali toda a campaña e ali se traballa. Explotación. Como se suele decir, son xente que teñen todo moi ben organizado, pero hai de todo como en botica. De todas formas, aquí hai traballos que son dignos, que non requieren tampouco unha carga de esfuerzo tan grande, que hoxe hai medios para facelo. Simplemente, claro, eu digo que haxa unha empresa, porque pa que narices vamos comprar ti unha autocolleitadora de castañas e outra, se é como cando segaban o cereal, se chega pa aquí é pa 100.000. Ao mellor unha empresa de servicios que creen a xente xoven é facer, dicir, señores alcaldes, reúnanse aquí, que lles fai falta? Pois nós non damos crear unha residencia, porque, claro, sacalos do Ayuntamiento das Neves para Arbo xa non lles gusta, é moito menos para ir a Pontarías, pero ao mellor en Pontarías poden facer unha cousa, poden ir a Mondariz ao balneario e ter uns acordos de colaboración, o sea, ter unha xente que a iniciativa privada sea a que tire do carro. Se alguén está en desacuerdo, é lexítimo totalmente, pero eu creo que estarán de acordo comigo que o conto que decían antiguamente, besta de moitos comen os lobos. E xa o fará outro, xa o fará... Non, ter as cousas ben estruturadas e despois ser sensibles ca sociedade, porque non é o mismo ter a un veciño que o cuido aí na escuela do lado, que ao final é un centro de día. Ao final é un centro de día porque volve dormir á casa, porque os fillos están traballando en Ourense. Por poñer un exemplo, habrá outros máis, pero ao final é un centro de día que este acompañado. E sacar tamén a xente xoven daqui, pois facer unhas comidas de catering que este, dicir, que lle fago para mañá, que tal, que, pois sabe os gustos. Eu creo que é factible, porque se esperamos en que nos veñan solucionar os problemas, vamos, como de outro, vamos de culo. É imposible, porque estamos nunha época en que todo é costosísimo. Fai 4 telediarios, un mileurista era un mileurista, e agora unha persona xoven que empeza a traballar que lle paguen 1.000 euros que se dé cun canto nos dentes. É falo de 10 anos, non máis. E ese modelo que dices tú xa está validado. Está totalmente. Nos falamos ca cooperativa de Mandiños, que é, digamos, unha mariña que máis tema agricultura e máis, e teñen unha gestión de maquinaria, vamos, pero Claro, eso das cumas o podedes facer aquí. Dentro da cooperativa solicitades unha cuma, que é unha cooperativa de maquinaria agrícola en común, e punto. Claro, pero que eles traballan desde Ribadeo hasta Villalba. En Villalba colleita en función de como programan todo. Porque a alternativa sería que en Villalba houber un tío con maquinaria ao mesmo nivel que en Mandiños, en Lourenza outro, en Ribadeo outro. Despois o que hai é pequenas empresas de traballos agroforestales que teñen maquinaria de non tanto nivel, pero que solucionan a papeleta, e entre uns e outros teñen todo solucionado, porque po grande teño este, e pa can teño que facer un error. É bastante sencillo se hai intención. Vos poño un exemplo, se me permitides, sei que son pesado, estou acaparando demasiado, pero das primeiras cooperativas de explotación comunitaria da terra que eu axudei foi a de San Cosme de Antes, ao lado de Negreira. Eran 5 familias, o que máis tiña 4 vacas. Entonces, claro, decir, que solución? Decir, mire, eu plantexo solucións, chegaron a ter, xuntándose esas 5 familias, chegaron a ter 90 e pico vacas en produción ao primeiro, montar o establo de cebo de becerros para montarlle carnicería a algún dos fillos, e despois, dicía, as mulleres agora témolas de señoritas, dicían, témolas de señoritas porque arreglamos todo nós. Non lles facía falta un tractor, tiñan 3 tractores e toda a clase de maquinaria, porque non se empeza comprando o tractor. Empezase comprando, que me fai falta? Remolque. Que me fai falta? Cultivador. Que me fai falta? Desbrozadora. E agora faime falta cisterna? Non. Entón, para iso todo, seguramente, se allá non me fai falta de tracción. Ni moitos cabalos. Despois compras o tractor. Pois fixeron flor, para vender flor, e despois que te vas facendo vello, te encontras con algún deles e me dicen, Vilariño, cerramos a cooperativa. Despois de 20 e pico anos. E xe logo, dixo, claro, é que podemos estudiar todos os fillos, que antes non podíamos, podemos estudiar todos os fillos, están de tal, de tal, de tal. Entón, o único que che queda, que ocurriu a mí, dixen, pois mira, eu non estou contento nin descontento, o único que che podo dicir é que prefiero que se foran por vicio a que tuveran que quedar por necesidade. Pero iso ocurre.
O que non podemos é planificar a moi largo plazo. Temos que ir solucionando cousas. Antes, cando eu estudiaba, tiñamos empresas de corto, medio, largo. Agora unha empresa que non está dando réditos aos 2 anos fracasou, morreu. Xa cerras. Pero, bueno, os líderes aquí, eu creo que estuven con algúns deles xa aí atrás tamén, e hainos, porque hai, nos montes están funcionando algunhas moi ben, hai máis posibilidades. O que ocorre é que, cuidado, volvo ao inicio, saturar de un mismo produto un mercado que é limitado. Paquiño, o que se decía alguna vez, antes os muebles estaban en la fábrica e en outros máis en Sarria, despois un pouco na Estrada, despois pasaron a Valencia, despois en Portugal, e agora, por desgracia, os muebles de Ikea non teñen madeira. Entonces, é difícil, É difícil por unha cousa moi sencilla, porque se non temos a transformación aquí, é como se eu poño unha cerámica. Se poño a cerámica de buño e teño que transportar o barro de buño ás neves, morrín. Terei que transportar as cazolas feitas, o produto terminado. Bueno, creo que levamos máis de mesa que de ponencias, o cal entendo que é bo. Eu creo que xa mellor cerralo así, porque vamos, Manuel, David, Begoña, bueno, creo que fixeron unha tarde bárbara. Entonces, simplemente decirvos, pido a Xose que suba para facerlle a entrega do detalle a eles, decirvos que mañan tiñamos previsto unha visita ao monte comunal de Padróns, un monte que ten un proxecto de recuperación, un territorio totalmente ardido, pero por causas alleas a organización non vamos a poder facelo mañán, vamos a aplazalo. Se algún de vos estaba anotado, pois que se quede o aviso. De todas maneiras, nos agora ao sair de aquí chamenos por teléfono un por un. O sábado día 1 temos ese roteiro que a cinza da conciencia, e logo o día 13 temos unha xornada que lle dicimos algo máis que un monte, repensar o territorio. José Manuel, David axudaron moito, e os ponentes que estiveron a mañán están moi cercanos á ciudadanía, ao da P. Eu creo que hai eslabóns perdidos que salvar entre a administración, entre a universidade e entre os da P. Eu creo que hoxe axudouse moito a salvar parte des eslabóns. Esperamos que o día 13 podamos seguir facendo cousas. Para cerrar as xornadas estas, o día 14 temos unha visita ao Bosque Ridimoa no Concello de Beade, que levan facendo custodio do territorio, que se diga ahora, máis de 30 anos. É unha asociación que ten máis de 1000 socios de todo o mundo e ten en propiedade 500 hectáreas de terreno e recuperaron nun monte ardido, hai 40 anos, recuperaron hoxe un monte autóctono galego, onde o valor que ten ese monte é a riqueza medioambiental e a protección do tema. Entón, bueno, Xosé, se podes achegarte ata aquí e facemos a entrega, nós creo que vos despedimos con un merecidísimo aplauso. Mariña. Un placer. Esta es la que tamén recordo que eras neves e do BDR. Gracias. Non sei de problema. Agora non hai. Compartimos. Facede lo cooperativo, ¿no? Muchas gracias. Muchas gracias. Un placer que te... Pescar plume, donde vos. Espero que sí. Bueno, muchas gracias a todos por estar. Disfrutaremos todos a aprendizaxe que fixemos. Creo que a reflexión última, espectacular, creo eu, con opinións moi parecidas, en algún caso encontradas e en casi todos os casos colaborativas, creo que vai a servir para que nas neves aprendamos e seamos capaces de medrar. Gracias por vir, disfrutad moito.